Moi bo día a todas e todos. Vamos dar comenzo a esta sesión ordinaria do Pleno que é o último do ano. Ademais, primeiro punto do orde do día, a aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria de 28 de novembro. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Segundo punto do orde do día, delegación de competencias do Concello de Covelo a favor da Diputación para desenvolver as facultades íntegras de recadación en voluntaria inspección da taxa por entrada de vehículos a través de beiras rúas e reservas de vía pública para aparcamento exclusivo, parada de vehículos e carga e descarga de mercadorías de calquera clase. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Terceiro punto, resolución de reclamacións presentadas contra o acordo de aprobación inicial do Orzamento Xeral da Deputación para o exercicio 26 e a aprobación definitiva do mesmo. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi bons días, de parte de todo o Grupo de Goberno, felices festas a todos os compañeros e compañeras da Corporación, e paso a explicar o punto. O orzamento provincial para o ano 2026, así como o cadro de persoal e relacións de postos de traballo, aprobouse provisionalmente na sesión extraordinaria do Pleno da Diputación celebrada o 7 de novembro, abríndose o prazo para formular alegacións ata o 9 de decembro. Dentro do referido prazo, presentáronse 3 alegacións, por parte de comisións, UGT e dun particular. Un orzamento que traemos hoxe a pleno para a súa aprobación definitiva e a súa entrada en vigor por terceiro ano consecutivo, en tempo e forma, 1 de xaneiro. Un orzamento récord, 238 millóns de euros que por terceiro ano volve poñer aos concellos no centro das nosas políticas. Aos 61 concellos, non a 2 nin a 59, a todos, os que destinamos 1/3 dos recursos provinciais. Unhas contas que apuntalan a provincia do deporte, que suben a aposta por un turismo sustentable, que manteñen o apoio á veciñanza e ao asociacionismo, que volven a aumentar os investimentos na rede de estradas provinciais, que son sensibles coa cultura e coa xuventude e que prestan unha especial atención ao benestar social. Un orzamento baseado, como presentamos hai un mes, en 10 eixos. O financiamento dos concellos. Os de menos de 50.000 habitantes beneficiaránse dunha inxección sen precedentes de 128 millóns de euros, a través do Plan Mais Provincia, coa cifra inédita de 50 millóns, xunto coa posibilidade do anticipo da liña de investimentos de 2027, con 35 millóns, unha ferramenta que conta co segundo plan extra, 35 millóns de euros, e o terceiro plan extraordinario de infraestructuras deportivas, dotado con 8 millóns de euros, como complementos perfectos. Unha política de apoio ao municipalismo, que inclúe tamén o incremento do SAF ou as asistencias técnicas. 2. Apoio a Vigo e Pontevedra. Renovamos os convenios bilaterais por valor de 7,5 millóns de euros, 5 millóns de euros máis 2,5 millóns de euros, aos que hai que sumar iniciativas propias da Diputación, como o Cine Fraga, Balaídos, Santa Clara ou os investimentos en Príncipe Felipe e no Museo de Pontevedra. 3. A provincia do deporte. Incrementa a súa partida nun 35% ata os 8,6 millóns de euros, para, entre outras iniciativas, o primeiro plan de equipamentos Provincia do Deporte, Prodeporte, para axudar as instalacións que son de titularidades de clubs, asociacións ou entidades privadas. Unha nova edición do Depován, o aumento do apoio a deportistas e entidades. 4. Aposta polo turismo. Un servicio que contará no 2026 cun 17% máis de fondos, 7 millóns de euros cos que seguir buscando un turismo máis internacional, de máis calidade e máis descentralizado, a través de diversas iniciativas, como o patrocinio dos Rías Baixas Fest, que suben o seu orzamento en case un 50%. 5. Acción comunitaria. A nosa aposta polos colectivos, completamente esquecidos polo anterior goberno. Increméntase nun 20% para ofrecer máis as axudas ás asociacións veciñais, comunidades de augas, comunidades enerxéticas e programas lúdicos. 6. Xuventude e deportes. Xuventude e reto demográfico, perdón. Contará cun 13% máis para reforzar medidas de conexión co noso rural, saúde mental e actividades sociais da nosa mocidade, e inclúe un investimento de 200.000 euros para mellorar o centro vacacional da Lanzada. 7. Cultura. O Servizo de Cultura dotarémolo dun 15% máis de orzamento para atendela en todas as súas vertentes, a popular e a de vanguarda. Desde o éxito da Bienal e as xestións para traer ao Museo en 2026 a derradeira eleición do mestre de Castelao, ata as axudas pioneiras como a de compra de instrumentos e vestiario para as agrupacións musicais. 8. Benestar social e igualdade.
A primeira contará o vindeiro ano cun orzamento de 7,6 millóns de euros, un 15% máis que o ano anterior, para darlle un pulo sen precedentes para a cidade de Príncipe Felipe, e sumará unha liña nova de compra de vehículos para os colectivos. Medio ambiente, unha suba do 10% para seguir afondando na sustentabilidade do noso territorio. 10. Infraestructuras. O compromiso con mantemento, mellora e modernización dos 1.600 km da rede de estradas provinciais, que recibirá un novo impulso vindeiro ano, cunha partida que medra nun 56% ata chegarse aos 40 millóns de euros. E seguimos avanzando no proxecto de vía verde entre Redondela e Pontevedra. En base ao exposto e vistos os informes emitidos pola xefa do Servizo de Recursos Humanos, o secretario interventor e a secretaria interventora do Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento, o Pleno de conformidade co ditame da Comisión Informativa acorda desestimar as alegacións presentadas, rectificar o cadro de persoal e relacións de postos de traballo para integrar as modificacións indicadas na proposta do deputado delegado da Lei de Persoal, modificar as bases de aplicación de retribucións da Deputación e aprobar definitivamente o cadro de persoal e relación de postos de traballo da Deputación para o 2026. E 7. Aprobar definitivamente o orzamento xeral da Deputación cun importe consolidado de 243.694.901 euros. Gracias, presidente. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista, César Mosquera. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, é un poquinho extraño estar ca zamarra aquí, pero colleu o frío, non sei se fai frío, creo que sí que fai un poquinho, en todo caso. Se o debate nos vai quentando, pois igual podo proceder a sacada. Ben, este, como dixen o ano pasado e outros máis, este é un trámite absurdo, porque o normal, xa expliquei cal era a razón, porque en ningunha outra institución teñen que volver en segunda volta os orzamentos, pero é así, é obrigatorio, e, polo tanto, temos que facelo. Ben, a mí sorprendeu moitísimo a intervención do señor Gobela, porque realmente non é hoxe ese día, pero, bueno, xa que abre esa espita de discutir outra vez os orzamentos, pois creo que vamos a poder falar de algunhas cousiñas. Bueno, as contas que dou o señor Gobela, de verdad, usted non leva os orzamentos, ten que exercer de portavoz, pero realmente nos contou aquí, primeiro, meteu o plan extra, que é a conta remanente deste ano, meteu un orzamento do ano que ven. Despois, por exemplo, que van a Pontevedra e Vigo, non mete o que os 400.000 euros máis que se dan a Pontevedra, ni mete o de Balaídos en Vigo. En fin, tiña a chuleta da vez pasada, non se preocupou de repasalo e mirar as contas e ala, tirou para diante e listo. Ben, pero vamos a falar, xa falamos no debate, pero vamos a falar de outras cousiñas do orzamento. Ben, ustedes din o que fan, ben, incluso parte ou gran parte do que fan, estaríamos de acordo, sabe que estamos de acordo con eso, pero o que non din é o que non fan, ou o que desfan. Por exemplo, o Revitaliza, este ano, por certo, 25, dentro uns días acaba o plazo, e despois hai que dar contas, e dar contas vai ser non cumplir ca directiva marco da Unión Europea. Xa está aberto o expediente do ano 20, agora vámoslo a ter. Pois en esas circunstancias, que xa chegaba o ano 25 e a haber control, ustedes laminaron o Revitaliza, non sei en aras de que. Creo que os concellos, en aras de que meña atrás a rea, porque as sancións chegarán, pois se cada dentro de 3, 4, 5 anos, pero van chegar. Por lo tanto, creo que era un gran traballo que podían facer para os concellos. Pero, bueno, está claro que decidiron, e ahora ustedes. E outra cousa que parece ser, esta sí, o Revitaliza o cargar, vale, porque dixeron, vale. Pero isto, en principio, din que están en eso, que é o do museo, non? Non vai dar tempo para repasar todo, simplemente isto. Claro, eu non sei que está pasando aquí, pero, desde logo, que o presidente diga outro día que están agardando os edificios centrais por autorización de patrimonio, cando esa autorización chegou o día 14 ou o día 15, o sea, 10 días antes, 7 días antes, e o presidente non o sepa, aquí está pasando algo raro. Está pasando algo raro.
Dicir, porque isto non sei se non queren facer, non sei se o despendole xa é bíblico, non sei. E, por outro lado, pois tamén afirma que habrá Santa Clara empezarase cando haxa licencia municipal. Mire, axudicaron as excavacións que necesitan licencia o 5 de outubro. Hai 20 minutos non estaba pedida a licencia no Concello. Xa pasou tempo, Están axudicadas. Se poden pedir a licencia xa antes de axudicar. Se poden pedir desde xullo. Non a pediron ainda hoxe. Eu non sei que está pasando aí. Francamente, o despendole debe ser bíblico, debe ser enorme, porque nin tan sequera o presidente sabe o que está pasando ou non lle comunican o que está pasando con estas dúas cousas. Con todo que vai enganchado, claro. Por exemplo, o proxecto de Santa Clara, que había certo compromiso de unilo para facer a entrada, está todo parado, claro. En Barcelos, porque non sabemos como vai ir, nin cousa dese tipo. Non sabemos como vai quedar, nin que solución se lle vai a dar, por non falar tamén da compra da finca do arzobispado para a entrada, que non sabemos como vai quedar a entrada, se vai ser por aí, se non vai ser exactamente 2 anos e medio despois. Non sei que está pasando, señor presidente, e pareceu moi mal cando dixen que votara a man deso, porque senón isto iba a ser un desastre, e isto está pasando aí, está pasando e columpiándose vostede, pois dicindo cousas que supoño que non sabría, claro. Aquí ten, se quere, se non lle deron, eu podo lle dar a copia da resolución de patrimonio autorizando a obra dos edificios centrais. Eu, francamente, non sei que está pasando, pero o certo é que virnos aquí a vender uns orzamentos con estes flancos tan abertos, aparte dos que xa dixemos na aprobación inicial, pois creo que non é para sacar peito, senón máis ben, creo que casi para avergonzarse. Moitas grazas. Ten a palabra voceira socialista Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Hoxe traen a este pleno un debate que non é simplemente técnico nin contable. O que hoxe se decide aquí é o modelo de sociedade que queremos construir cos recursos de todas e de todos. E, lamentablemente, estes orzamentos non responden ás necesidades reais da cidadanía nin ao momento que estamos a vivir. Esta proposta de orzamento que traen vostedes aquí para a súa aprobación definitiva pode resumirse en 3 palabras: máis do mesmo, pura inercia e cero propostas innovadoras coas que transformar a provincia de Pontevedra. Pero tamén os poderíamos bautizar como a crónica da inexecución anunciada, esa na que teñen vostedes convertido a xestión provincial e que fixo que se o ano pasado únicamente foron quen de executar un ridículo 44% do orzamento, este ano non augura melloría ningunha. Algo que se traduce nos máis de 300 millóns de euros que teñen de remanentes e é entón cando esa extraordinaria xestión contable da que tanto presume convértense en incapacidade política. O pasado 7 de novembro, vostedes negáronse a que os orzamentos da Deputación de Pontevedra atendesen ás necesidades reais das pontevedresas e pontevedreses. Vostedes dixeron non a aumentar a dotación orzamentaria das partidas destinadas á igualdade e á prevención da violencia de xénero. Vostedes dixeron non a aumentar os recursos e, polo tanto, as inversións desta institución nos concellos de Vigo e Pontevedra. Vostedes dixeron non a atender a petición do Concello de Vigo de cofinanciar a reforma do Estadio de Balaídos para ser sede do Mundial de Fútbol. Vostedes dixeron non a aumentar os recursos da partida da memoria histórica nunha clara intención de borrar esta área. Xa nos gustaría que nos explicasen por qué, inda que creo que xa todas e todos o sabemos. E tamén dixeron non a manter unha política de xestión dos residuos cunha visión de futuro, como era o Revitaliza, porque están encantados e encantadas co modelo obsoleto de Sogama e seguen instalados no negacionismo do cambio climático. Pola contra, dixeron sí
a eliminar a única partida orzamentaria de loita contra a violencia de xénero, claro reflexo da súa ideoloxía negacionista e que lanza unha mensaxe moi preocupante á sociedade, a de que este goberno do señor Luís López non cree na igualdade. Dixeron sí a abandonar o proxecto da Xenda 2030, pero tamén dixeron sí a subirlle e a consolidar o soldo a súa coordinadora de réxime interno do seu gabinete, unha decisión pola porta de atrás e carente de motivación administrativa. E hoxe veñen aquí a reafirmarse na súa negativa a que esta provincia avance. Levan 2 anos cunha ausencia total de proxectos transformadores. A acción política deste goberno provincial parece que se limita a repartir cartos e a presumir dos incrementos no orzamento con respecto aos anos anteriores, esquecéndose sempre de recordar que se isto é posible non é polo bo facer da súa xestión, senón polo bo facer do Goberno de España. E, con todo, seguen a ser incapaces de presentar novos proxectos políticos de envergadura que puidesen deixar pegada no territorio como si fixo o anterior goberno progresista. Son uns orzamentos que priorizan o gasto sen planificación, que apostan por partidas continuístas e que renuncian a impulsar cambios estructurais. Ademais, preocupan especialmente determinadas partidas que se incrementan sen unha xustificación clara, mentres outras fundamentais permanecen estancadas ou mesmo sofren recortes. Iso demostra cales son as prioridades deste goberno. Desde este grupo provincial presentamos propostas constructivas, alternativas viables e melloras concretas. Por desgraza, non foron escoitadas nin tidas en conta, o que confirma que a súa forma de gobernar é pechada, pouco participativa e allea ao consenso. Por iso, e por responsabilidade, por coherencia e por compromiso coa veciñanza, non podemos dar o noso voto favorable a uns orzamentos que non melloran a vida da xente e que hipotecan o futuro a medio e longo prazo da nosa provincia. Moitas grazas. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sen faltar ao ánimo navideño, escoitei con detenimento as intervencións dos grupos da oposición. A certas cousas, señor Mosquera, non lle vou a contestar, porque non vou entrar no xogo político de intentar enlamar dúas actuacións tan importantes e brillantes para a provincia e para a cidade de Pontevedra, como son os edificios históricos e Santa Clara, cun debate do Concello de Pontevedra. O único que lles vou dicir é que se hai algún observador político fora deste pleno observando este debate, podía pensar que ao mellor a miña intervención era previsible, pero a que era totalmente previsible era a que acabe formular o voceiro do Bloque e do Partido Socialista. Este debate hai que sometelo a pleno, porque, como dicíamos antes, hai que aprobarlo definitivamente, non entra en vigor ata 1 de xaneiro, pero, despois das alegacións, hai que dictaminar e establecer o posicionamento de cada grupo político. Pero, señora Iglesias, non sabía que para vostede o orzamento da Diputación, polo primeiro punto da súa intervención, iba a supoñer de tanta importancia como se o fose a redacción de tratados internacionais entre nacións. O que hai que dicir é que este orzamento é o orzamento que máis vincula da súa historia á Diputación cos concellos. É o documento e o proxecto que máis vincula á Diputación como elemento asociativo da provincia da súa historia. E claro, se nunha balanza poñemos as dúas mans ao mesmo nivel, goberno bipartito anterior e goberno de Luís López e do Partido Popular, é así. Saben por qué? Porque vostedes o primeiro que fixeron ao chegar ao goberno desta casa foi eliminar as poucas axudas que tiñan as comunidades de usuarios de augas, as asociacións de mulleres rurais e as asociacións de veciños. Non van a topar en ningunha aldea da provincia de Pontevedra ningún panel explicativo nin informativo do anterior goberno con axudas aos movementos asociativos como nós, que cada ano o estamos a incrementar. Non se fíe de min, que son parte interesada e subxectiva. Fale cos alcaldes e alcaldesas do Bloque e do Partido Socialista. Recuperen as publicacións nos medios de comunicación comarcais, as presentacións en cada unha das zonas da provincia dos plans extra.
e pregúntelles que opinen de que todos os concellos leven o seu proxecto. Lea o Diario de Pontevedra o día seguinte de presentar o Plan Máis Provincia e os 128 millóns de euros que anunciou Luís López para os municipios en 2026 e vai aos que falan e interveñen do PSOE do Bloque. Non se fíe dos do PP, que son partido amigo do goberno provincial. E, en definitiva, remato, que me quedan 10 segundos, non está o PSOE en Galicia ni en España para dar leccións de gasto en igualdade coa que lle está caendo. E non vou dicir nada máis, porque onte, como dicía, celebramos o Nadal. Gracias, presidente. Bueno, moitas grazas. Alguna intervención máis? Sí, por parte do Bloque Nacionalista, César Mosquera. Grazas, señor presidente. Vamos a ver. Creo que esta acusación que xa repetiron varias veces de que non se daba asociacións tiña unha razón. Tuve moito que ver en eso, que era que forzar a dar o máximo posible aos concellos. E despois os concellos se fixeran según ben entenderan e non haber esa doble liña de financiamento para os concellos e para as asociacións, cando menos para servicios de competencia municipal. Creo que iso é entendible, parece que o señor Covela non quere entendelo e por iso insiste. Pero mire, eu non sei se estamos falando do mesmo, no sentido de que en estes momentos a Diputación está nunha situación económica como nunca na historia de boa. É posible que dentro de un tempo non sexa así. Porque, mire usted, ese 5% ou ese 3% para gasto militar hai que sacarlo de algún lado. E probablemente, levo anos aquí e xa vin de todos os colores, como subía, como baixaba o financiamento, como se reducía drásticamente, como a Diputación estaba estrangulada, como a Diputación estaba moi ben económicamente. Nestes momentos está moi ben, moi ben. Entón, hai unha serie de proxectos, moi ben, porque recibo moito máis do Estado, basicamente. Hai unha serie de proxectos que igual son oportunidades que se deixan pasar. E se cada dentro de 2 ou 3 anos, pois resulta que vai ser moito máis difícil. O galla que non, que tampouco quero ser paxaro de mal agüeiro, pero o certo é que iso, vai haber, o Estado vai ter que dedicar bastante máis fondos, se o está dedicando día a día, mírese o Consello de Ministros e mire os contratos en defensa, como suben, como prácticamente en todos van millóns e millóns para eso. E igual a Diputación non está tan ben. Entón, iso de dicir, bueno, que gasto máis, pero en qué? Porque se cadra hai cousas sumamente importantes que despois, dentro de iso, de 2, 3 ou 4 anos, pois xa non pode, ou tería dificultades enormes. Por iso, as alegrías que se tomaron con respecto a certos proxectos, antes citei 3, que vou repetir, pero podía citar outros, pois igual foi un pouco temerario. Igual está sendo un pouco temerario. E se usted me di que falar dos edificios do museo, o museo que eu sepa é de Diputación, e sigue sendo de Diputación, por lo tanto, este é o foro para falalo. Primeiro, e segundo, as declaracións con respecto a autorización de patrimonio foron de presidente, non que van a facelo, bueno, con premura, con urxencia, pero a realidade desdí todo en ese sentido. Señor Covela, estuvo aí, estaba aí, había aí unha señora que é do Concello de Pontevedra, actualmente senadora, que non perdía pleno en non meterse, verdad? Igual o recorda. Moitas gracias. Moi ben, ten a palabra por parte do Grupo Socialista a deputada Ana Laura Iglesias. Gracias, presidente. Mire, señor Covela, o que fixo o anterior goberno progresista cando chegou a esta institución foi erradicar o clientelismo e o caciquismo desta institución. Iso foi o que fixo o anterior goberno progresista. E miren se creen vostedes que o que facíamos era o correcto, que vostedes mesmos, este goberno, non fan máis que copiar aqueles proxectos, aqueles programas, aquelas liñas que pusemos en marcha nos durante 8 anos. E miren, os que sí que non están para dar leccións de feminismo son vostedes. O Partido Popular
e vostedes en particular. Porque, mire, intentar extorsionar as mulleres acosadas por dirixentes do Partido Popular para que non denuncien non están para dar leccións. Ou mesmo recortando as partidas de loita contra violencias machistas nesta propia institución. Así que, de verdad, señor Cubela, teña un pouquiño máis de prudencia ao falar de certos temas, porque aquí non somos todos iguales. Non somos todos iguales. Miren, dentro do noso grupo, queremos dicilo con bastante claridade. Estes non son os orzamentos que precisa a provincia de Pontevedra. Falamos dunhas contas continuistas, pouco ambiciosas e profundamente desequilibradas, que repiten os erros do pasado e que renuncian a exercer o papel que lle corresponde a esta institución. Hai moito autobombo, pero pouca planificación. Estes orzamentos nacen cun problema grave de fondo. Non se executan. Ano tras ano vemos como se anuncian investimentos que despois quedan no papel, partidas que se inflan nos orzamentos pero que rematan con niveis de execución moi baixos. E iso non é nin mala sorte nin circunstancias aelleas, é falta de planificación e incapacidade da xestión. A falta de xestión política do seu goberno tamén se percibe nestes orzamentos no relativo aos fondos europeos. Literalmente, están vostedes vivindo dos proxectos conseguidos polo anterior goberno, sin que consten novas propostas ou, o que é pior, recoñecendo a perda de algúns conseguidos por nós, como son os referentes ao Museo Provincial, nunha clara mostra da súa nula capacidade de xestión. Cero iniciativas tamén ao mundo rural. No caso do turismo, están vostedes convertendo a provincia de Pontevedra nun destino irrelevante, sen que teñan presentado nestes orzamentos calquera iniciativa novidosa, máis do mesmo. Ou mesmo en benestar social, que por non enfadar o goberno da Xunta prefire non apoiar as demandas dos concellos da nosa provincia no relativo, por exemplo, ao servizo da axuda no fogar, que afoga economicamente a todos os concellos, incluídos os do Partido Popular. Así mesmo, tamén vemos como ano tras ano se multiplican os convenios nominativos, así como se reparten fondos de maneira discrecional e como se utiliza a Deputación como unha ferramenta de control político dos concellos, en lugar de como unha institución de cooperación e equilibrio territorial. Iso non é gobernar para a provincia, iso é confundir o interese xeral co interese do partido. Por iso, estes orzamentos tamén demostran que voltaron vostedes ás pláticas clientelares e partidistas. En suma, entendemos que é un orzamento que se incrementa, sí, pero non pola xestión deste goberno. É un orzamento cunha carencia total de políticas transformadoras que non atende nin as cidades de Vigo nin de Pontevedra, que tanto aportan a este orzamento e que se limita a unha operación de autobombo para a maior gloria do presidente e dos vicepresidentes. Por todo isto, non podemos apoiar uns orzamentos que nin se executan correctamente nin se reparten con xustiza. O noso voto en contra é un voto contra a ineficiencia, contra o clientelismo e contra unha deputación que perdeu o rumbo. Moitas grazas. Pecha o turno de intervencións, Jorge Cubela. Sí. Ao señor Mosquera, creo que non lle teño nada que contestar. A señora Iglesias, dicirlle que acaba de pegar en argot de tiro olímpico un tiro ao aire. Ler unha réplica nos termos en que vostede o fixo e non contestarme nada do que eu plantexelle. Eu plantexelle que falara ou lera as intervencións dos alcaldes socialistas e do BNG en cada medio de comunicación cando o presidente da Diputación recorre a provincia e invita a todos os alcaldes, indistintamente da súa cor política, a presentar os seus proxectos. Sabe por que iso nos podemos facelo? Porque nós fixemos un reparto xusto e equilibrado, aceptando todas as propostas, e non chegando o crédito necesario para repartir o plan extra, aumentamos o crédito en 3 millóns de euros para que ninguén se quedara fora. Iso, vostedes, como lle dixen no anterior pleno, nin o fixeron, nin o podían facer. Este goberno, de momento, en 2 anos, aínda non tuvo ningunha reclamación, ningunha presentación dun contencioso administrativo para poder ter o seu plan aprobado. Miren, que non apoiamos o rural, e que vostede dixo na súa intervención que este goberno non apoiaba o rural. Miren,
Solamente pola representación que hai aquí, que estamos 8 alcaldes, míreos aos ollos e mire cantos hai do rural, de menos de 10.000 habitantes. Vostedes non teñen ningún representante, esa é a diferencia, nin o tuveron no goberno provincial, empezando polo presidente, que foi alcalde dun concello de menos de 3.000 habitantes. Polo tanto, apoiar o rural quere dicir que se incremente o plan de cooperación, con nós, o plan máis provincia, en 10 millóns de euros. Apoiar o rural quere dicir con este goberno ter un plan de axudas específica para as comunidades de usuarios de augas que eu sei que non as hai en Vigo, que as hai no rural da provincia de Pontevedra, para apoiar a todas as asociacións e colectivos que xestionan auga dos seus povos e ter mecanismos de financiamento para poder facer as súas melloras. Apoiar o rural quere dicir que no plan máis provincia se beneficien os concellos de reto demográfico cun criterio de discriminación positiva. Miren, non me puido contestar a nada do que eu dixen. Dixen que eu non fun prudente no final da miña intervención coa igualdade, porque yo volvo a dicir, non está o PSOE en Galicia principalmente, nin España neste mes de decembro, para dar leccións de nada. Non sei a que caso do Partido Popular vostede fixo referencia. Se quere lle explico como o secretario xeral do seu partido tuvo coñecemento de denuncias contra o presidente da Diputación de Lugo e non fixo nada. E iso posibilitou que 100 compañeiras súas, non sei se vostede firmou, firmara un manifesto, pedindo aos altos cargos do seu partido que foran contundentes. Dito isto, sigo. Este orzamento que está máis vinculado ás 3 patas que formalizan os criterios do noso goberno. Os concellos, a todos, por igual, nin a 2 nin a 59, aos 61. O apoio ao tecido asociativo, e non só en acción comunitaria, sino tamén en cultura, coa recuperación dunhas axudas de compra de vestuario e de instrumentos que lle quero recordar aquí, que foi tamén das primeiras medidas que vostedes tomaron cando chegaron ao goberno, eliminalas. Desa época tan caciquil e tan clientelar que daba axudas a asociacións culturais, vostedes eliminaronas. Tamén o plan de Pován, para axudar as entidades deportivas e sociais a adquirir vehículos de transporte. Que difícil decisión. Vostedes, en vez de apoialas, eliminaron esa línea de axudas que había coa anterior época, como vostedes definiron, tan clientelar e tan caciquil. Non vai a ser que con esta análise os que foron clientelares e caciques foran vostedes, que destruíron todo o sobre o que se levantaban os piares do apoio a todo o movimento asociativo e as entidades privadas, culturais, deportivas, de acción comunitaria e canto houbera. Señor Mosquera, isto sí que yo contesto e con isto remato. Porque xa o fixo no anterior mandato. Nin o plan concellos, nin o plan máis provincia valen nin poden valer para que os concellos despois, subsidiariamente e en segundo grado, repartan os cartos con asociacións de veciños e con comunidades de usuarios de augas. E non se pode porque os concellos non teñen a titularidade desos bens. E isto, se non, que pida amparo ao interventor ou ao secretario provincial e que yo explique. O plan máis provincia e o plan concellos antes era para obxectivos de bens de titularidade municipal. Polo tanto, vostede, que é un home bregado en política, que leva aquí bastante tempo, isto o sabe. Entón, non diga cousas que non son reais nin certas. E, polo tanto, remato nada máis, non só felicitando o presidente da Diputación por presentar os orzamentos máis realistas e pegados ao territorio, a todo o territorio, senón felicito a veciñanza da provincia por conseguir os seus obxectivos. Felicito as alcaldesas e os alcaldes da provincia de Pontevedra por ter de lado o goberno máis municipalista da súa historia. E felicito, ademais, a todos os funcionarios que participaron na elaboración deste orzamento. Gracias, presidente. Bueno, moitas gracias. Un apunte ao fío das declaracións ou afirmacións que realizaba don César Mosquera sobre Santa Clara. Vostede é un amplo coñecedor dos procesos administrativos. E como vostede, calquera dos que tuvo responsabilidades políticas ou non en cada concello, como calquera particular que promove proxectos que están nun ámbito dunha afección patrimonial require a realización desas catas. Aquí adxudicouse o 20 de outubro, 360.000 euros. Collo a data que me dixo este. Dixo o
o 20 de outubro, o 5, ben, en outubro. Logo, hai que preparar a documentación técnica para recibir o ok de patrimonio. Cando hai o ok de patrimonio, se realizan as catas. Remítese o informe final a patrimonio e dá o ok, e é aí cando remata todo o que ten que ver con catas arqueolóxicas. Eso o coñece vostede á perfección, porque pasou por moitas, o coñece calquera veciño, calquera veciña que ten un proxecto, insisto, que ten unha afección patrimonial e que ten que realizar catas. Por lo tanto, non pediron licencia, isto hai uns pasos administrativos. Tampouco non confundamos a xente, porque aquí teremos ese informe final de patrimonio que será favorable e logo vamos a pedir licencia ao Concello de Pontevedra. E o Concello de Pontevedra vai ter que elexir o que quere para o ano 2026. Si o ano da concesión da licencia para Santa Clara ou o ano da non concesión da licencia para Santa Clara. E o ritmo esperemos que sexa pois o que non sexa o que tiveron aquí cando gobernaron en relación a Santa Clara, que era un ritmo a modiño. Así que vamos a proceder á votación do terceiro punto, que é a resolución de reclamacións presentadas contra o acordo de aprobación inicial do Orzamento Xeral da Diputación para o exercicio 2026 e a aprobación definitiva do mesmo. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por unha maioría de 13 votos. Pasamos ao seguinte punto do orde do día. Bases reguladoras do Plan de Obras e Servizos de Competencia Municipal, o Plan Mais Provincia 26-27. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubera. A Deputación debe aprobar anualmente un plan de obras e servicios de competencia municipal para cubrir as necesidades municipais en obras e servizos. Un plan, o Plan Mais Provincia, a través do cal son os concellos os que elixen os seus proxectos e actividades. As bases do Plan Mais Provincia 2026-2027 constitúen a normativa específica pola que se rexerá a concesión e xustificación das subvencións destinadas aos concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes, para que estes poidan avanzar na prestación de servizos públicos de calidade. Nesta ocasión, tense configurado o plan como gasto bianual para o ano 2026 e 2027, o que permite unha planificación a máis longo prazo e realizar un maior número de actuacións ou de maior envergadura, ao tempo que facilita a adecuada tramitación dos expedientes de contratación. Deste xeito, de cara a 2026, este plan estará dotado con 50 millóns de euros, repartidos nas 4 liñas do plan. 1 para investimentos, 2 de actividades, gasto corrente e obras puntuais non cualificables como investimentos, 3 de activación do emprego e 4 para a redacción de proxectos transformadores. O exercicio 2027 dótase con outros 35 millóns de euros, únicamente na liña 1 destinada a financiamento de investimentos. En resumo, no ano 2026, a través do Plan Mais Provincia, a Deputación pon a disposición dos concellos 75 millóns de euros a través da liña 1 dos anos 2026 e 2027, 4,15 millóns de euros da liña 2 da amortización de débedas e gasto corrente, 9 millóns de euros a través da liña 3 da activación do emprego e 1,25 millóns de euros da liña 4 de redacción de proxectos transformadores. Os recursos distribuiránse atendendo a criterios de poboación, con preto de 22 millóns de euros para os concellos de menos de 10.000 habitantes, 17 para os de entre 10.000 e 20.000 habitantes e máis de 11 millóns de euros para os de entre 20.000 e 50.000 habitantes. E, a súa vez, entre cada un destes tres grupos, atendendo a criterios como a poboación, a superficie, os núcleos, o reto demográfico ou o envellecemento da poboación. Unha nova mostra do municipalismo que rexe a actividade do goberno de Luís López. O Plan Mais Provincia está a repartir máis recursos que nunca para os 59 concellos de menos de 50.000 habitantes. Pero máis importante que o fondo son as formas. A cifra máis alta da historia que a Diputación pon a disposición dos concellos lévase a cabo, en primeiro lugar, respetando a autonomía dos alcaldes, que son os que máis e mellor coñecen as necesidades dos seus concellos. En segundo lugar, valorando por primeira vez criterios relacionados co reto demográfico, como os que levamos aplicando desde o ano 2024, para que aqueles concellos que perden máis poboación ou que teñen máis núcleos poidan seguir garantindo servizos de calidade. En terceiro lugar, un plan que leva a sinatura, sin lugar a dúbidas, de Luís López.
Deste xeito, eleva a sinatura, sin lugar a dúbidas, de Luís López. Deste xeito, a vista dos antecedentes, con base á documentación e de acordo cos informes técnicos, propónse a adopción dos seguintes acordos. Aprobar as bases reguladoras do Plan Mais Provincia 26-27. Ordenar a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia, na Base de Datos Nacional de Subvencións e na sede electrónica da Diputación de Pontevedra. Gracias, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Bueno, eu sinto ter que falar do punto anterior, pero resulta que tanto o señor portavoz como o presidente, despois de acabado o turno, o sea, a última intervención, despois de acabado o turno, meteron elementos que creo que, en fin, hai que aclarar. Señor presidente, pregunte que está pasando cas excavacións arqueolóxicas. Ten que ver isto coa base do Mais Provincia 2025? Exactamente, claro, exactamente. Pois entonces non interveña despois de acabar o turno. Podo intervir, eu tamén podo falar no meu tempo do que me pareza ben. Digo eu. Pechastes todos o turno de intervención. Sí, claro. Antes da votación non podo falar. Sobre o tema que introduciu vostede. Pregunte, repítolle, pregunte... Non cambiou o regulamento... Bueno, pregunte o que está pasando, porque me parece que falta información relevante. Pregunte, me parece que están dando información mal. Non ten nada que ver con trámites, ten que ver con outras cousas. Non ten que ver. Ben, con respecto ao plan, ben, creo que foi un gran avance nesta Diputación no seu momento facer un plan deste tipo. Bueno, ustedes fixeron algúns axustes. Obviamente, nós vamos a votar a favor, como fixemos todos estes anos. E ben, pois, en todo caso, comentar que se manteñen o plan na súa estrutura, bueno, na súa contía, nas súas bases fundamentais, porque aquí presumen de que subiron moitísimo e, pois, a Pontevedra e Vigo non lle subiron nada. Bueno, eu deixo a pregunta que xa reiterei toda unha, outras veces, e que creo que non ten moito sentido. Pero, bueno, alá ustedes. Este chamado orden, de verdad, é pouco elegante. É moi pouco elegante, igual que o señor Cubela pasouse 30 segundos en cada intervención antes e despois pasouse casi 3, verdad, na última, cando xa non é réplica. É moi pouco elegante, de verdad. Moi pouco. E creo que, polo menos por nosa parte, creo que nunca fixemos ningún tipo de actuación que se poida interpretar como, en fin, con esa falta de elegancia. Non creo, o 26 de decembro, aparte cos temas que veñen, e co ambiente que hai na corporación, me parece que sobra. Directamente sobra. Pero, bueno, alá ustedes e demais. Reiteramos, vamos a votar a favor, porque, aparte de certos axustes, que é lógico, como goberno que teñen a maioría, pois, en fin, poden ter as súas ideas, facer as súas modificacións e demais, o que é a horma central, o que é, digamos, a vontade de repartir con criterios obxectivos os fondos aos concellos, pois creo que, en fin, sempre votamos a favor e vamos a seguir facendo. Moitas grazas. Ten a palabra voceira socialista Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Señor Cubela, como vexo que vostede tamén padece desa memoria selectiva que caracteriza tanto o Partido Popular, voulle ler esta noticia, porque como decía que vostede non sabía de que lle estaba falando, voulle ler. El PP intenta desacreditar a la edil de Navalmoral tras ignorar sus alertas por trato machista durante meses. Como nos pongan la etiqueta del trato machista, va a haber un lío. El audio del dirigente del PP de Guardiola intentando tapar un caso de acoso. Se quere paso a noticia para que vostede lea e vea tamén o que está pasando no Partido Popular. Ben, entrando xa no punto da materia, hoxe traen a aprobación das bases do Plan Mais Provincia, un instrumento fundamental, obviamente, para canalizar os recursos desta Diputación cara aos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes da nosa provincia. Este plan que presentan hoxe vostedes aquí é
o gran instrumento de cooperación cos municipios co que conta esta Deputación. Pero é moi importante recordar e recoñecer que este plan máis provincia non emerxe do vacío. Trátase, de feito, da continuidade directa do Plan Concellos que pusemos en marcha o anterior goberno progresista, que se foi consolidando ano tras ano e que serviu para democratizar as axudas, as achegas da provincia aos concellos, establecendo criterios obxectivos, transparencia tanto nas solicitudes como nas concesións, unha distribución equitativa dos fondos e garantindo así un respaldo e unha colaboración real e efectiva cos municipios que conforman a nosa provincia. Un exemplo claro de como as boas ideas, cando funcionan e melloran a vida da xente, acaban abrindo camiño. O Plan Concellos da Deputación de Pontevedra marcou un antes e un despois na forma de entender a política provincial. Durante moitos anos de gobernos do Partido Popular, os concellos, especialmente aqueles non gobernados polo PP, sufriron unha relación desigual con esta administración. Plans opacos, subvencións discrecionais, proxectos impostos dende arriba e pouca capacidade de decisión por parte dos gobernos locais. O Plan Concellos naceu precisamente para romper con esa dinámica. Falamos dun plan baseado en principios moi claros: autonomía municipal, transparencia, obxectividade e respecto institucional. Por primeira vez, os concellos sabían canto diñeiro lles iba a corresponder, podían decidir en que investilo e facelo segundo as súas prioridades. Ese cambio non foi menor, supuso pasar dun modelo clientelar a un modelo xusto e igualitario, no que todos os concellos, independentemente do seu tamaño e cor política, eran tratados con dignidade. Iso é facer política útil, política con mayúsculas. Os resultados están á vista de todas e de todos: centos de obras realizadas, servizos reforzados, economía local dinamizada e concellos máis fortes e máis libres para decidir o seu futuro. O Plan Concellos converteuse así nun referente non só en Galicia, senón tamén fora dela. E aquí ven un feito que compre salientar. Cando un modelo é bo, acaba sendo copiado. O actual goberno provincial, que no seu momento criticou este plan, non tivo máis remedio que mantelo e reproducir os seus fundamentos, inda que sabemos que a súa primeira idea era eliminalo fulminantemente. Hoxe vemos como se continúa aplicando unha fórmula que antes se cuestionaba: reparto obxectivo de fondos, maior protagonismo dos concellos e planificación plurianual. Iso é, nin máis nin menos, o recoñecemento implícito de que o Plan Concellos era e segue sendo o camiño correcto. Pero tamén é importante dicilo con claridade: non abonda con copiar a estructura, hai que manter o espírito. O espírito do Plan Concellos é o do municipalismo, o da confianza nos gobernos locais, o da política pensada dende abaixo para arriba, sen protagonismos innecesarios nin utilización partidista dos recursos públicos. Por iso, aproveitamos unha vez máis para exixirlles que abandonen as súas prácticas caciquís cada vez que visitan un concello que non está gobernado polo Partido Popular. Deixen de desprazar os alcaldes e as alcaldesas e de utilizar a esta institución con fins partidistas. Defender o Plan Concellos e, por extensión, o Plan máis provincia é demostrar que outra política é posible cando se pon as persoas e os concellos no centro. Por iso, hoxe máis que nunca, compre lembrar que quen o impulsou e exixirlles que non se desvirtúe, porque os avances conseguidos non caeron do ceo, foron froito dunha visión clara e dun compromiso firme co territorio. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, mire, eu, porque vostede quere entrar ao trapo deso, eu non, díxenlle que estamos con espírito navideño e que, ademais, que os partidos políticos e os representantes públicos representamos a sociedade e, polo tanto, debemos de dar unha mensaxe de unidade en certos temas. Vostedes non o queren facer. E non hai nada menos feminista, señora Iglesias, que mirar a palla no ollo aseo e non facer autocrítica dos casos propios. Se nos poñemos a falar de enumerar casos do PSOE, entramos en 2026 e non remataríamos. Dito isto, todos os meus respetos aos casos que vostede comentaba, que descoñezo porque non son nin en Galicia. Miren, vostede acaba de dicir, simplemente, porque isto non ten moita máis resposta, creo que anunciou que ia votar a favor.
para todo o discurso, nesta viaxe aforrábamonos estas alforxas. Dicirlle que non se pode comparar o Plan Máis Provincia co Plan Concellos. Casi en ningún caso. Primeiro pola cuantía. É moi distinto apoiar os concellos durante 8 anos cunha cifra entre 39 e 43 millóns de euros que en menos de 2 anos de goberno, ou cumpridos os 2 anos de goberno, apostar por incrementar o Plan Máis Provincia, o Plan de cooperación que a Lei de Bases do Réxime Local mandata ás diputacións provinciais, ten a Coruña, ten o Lugo e ten o Ourense, cunha cifra récord de 50 millóns de euros. Non só isto, sino que, ademais, establecemos outro plan que complementa perfectamente o Plan Máis Provincia, que é o Plan de Infraestructuras Deportivas. Prácticamente que é repartido cos mesmos criterios que o Plan Máis Provincia, criterios obxectivos, que suman 58 millóns de euros. Unha cifra totalmente distinta a que presentaban vostedes nas presentacións do Plan Concellos nesta corporación. E o único que incidir, e nada máis, tampouco dixo nada que eu teña que entrar a valorar, un discurso de partido moi alonxado, ademais, do que podería opinar aquí perfectamente calquer alcalde ou alcaldesa socialista. Pregúntenlle a ambos lados da súa fila que opinan do Plan Máis Provincia. E, polo tanto, digo pola alcaldesa de Redondela e o de Gondomar. E, polo tanto, remato dicindo que nos pedía vostede que non dixo mobilizar, que non moveramos aos alcaldes. Sí, dixo unha frase, xa sei que non o dicía no que eu utilizo, pero nós, evidentemente, imos a mobilizar sempre que poidamos aos alcaldes e as alcaldesas. Saben cal é a diferencia? Que os alcaldes do Partido Popular co anterior goberno, e teño probas, se nos prohibía falar cos xefes de servicio aínda por teléfono. A diferencia é que os alcaldes da esquerda pódense presentar nas oficinas da Diputación e son atendidos. Esta é unha das grandes diferencias. E, polo tanto, que lles sirva o recado, sí, isto é así. Pasaba en cooperación, pasaba en deportes, pasaba en cultura, etcétera, etcétera, etcétera. A min pasoume. E, polo tanto, en turismo tamén. E, ademais, pois, como non queremos ser iguais, como vostedes dicían, nós vamos a estar aquí aprobando, mentres gobernemos neste mandato, todos os anos aos concellos. E imos a ter por toda a provincia as alcaldesas e os alcaldes de distinto signo político. Que quede claro que este é o Plan Máis Provincia con maior dotación de fondos económicos aos concellos. 50 millóns de euros. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Hoxe ben floxo de cifras, ben floxo, porque estaba usted aquí e votou no. O último plan Concellos non foron 43 millóns, non falla a memoria, foron 46 ou 47. Entendeme? É curioso, que dicir, e despois esquecese que había un plan paralelo que era o do Ágora, que tiña millóns. Ahora, ustedes suprimiron ese e puxeron o de deportes, pero, que máis dá? Subeu, sí. Hoxe a Diputación ten máis cartos porque manda o Goberno Central? Sí, bueno, punto, pero se dá unha cifra de ben. Claro, é que, a ver, cando nós chegamos aquí, no Goberno, no 2015, pasamos, creo que o ano anterior, foran entre dous plans 24 millóns, pasamos a 40. Bueno, metemos un salto máis grande, que vamos a presumir toda a vida deso, demais, pero mire, si quere dar algunhas cifras deas, ben, demonio, se non en fin, igual me sale a vena profesional, pero bueno, creo que o debate debe sobrar un poquinho, porque vamos, se estamos todos máis ou menos de acordo en votar a favor, pois tampouco é cuestión de alongarse e seguir, que ainda quedan moitos puntos. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Solo para aclarar moi brevemente, eu entendo que o voceiro do Partido Popular e que a este goberno lle incomode que esta voceira socialista lle recorde de onde veñen vostedes, de que vostedes o único que están a facer é coller o plan Concellos, que foi un plan innovador e totalmente democrático para todos os concellos de alcaldes e alcaldesas da nosa provincia. Vostedes o único que fixeron foi coller iso
dotalo cada ano de máis orzamentos, porque o orzamento do Deputación de Pontevedra medra ano tras ano, e seguir a estela do que fixo o Partido Socialista no anterior mandato. Eu entendo tamén que lles doa que lles saquemos aquí as cores do que denuncian os alcaldes e as alcaldesas que non son do Partido Popular. Non falo dos alcaldes e as alcaldesas do Partido Socialista única e exclusivamente, falo de todos os alcaldes e as alcaldesas que se sinten despreciados, que se sinten ninguneados cada vez que vostedes van aos seus concellos a presentar calquer tipo de iniciativa. Ben porque nin sequera lles avisan, ou ben porque as fotografías que suben ás súas redes sociais, non do Partido Popular, senón desta propia institución, ben intentan ocultar ou ben intentan deixar en segundo plano as alcaldes e as alcaldesas que non son do Partido Popular. Iso é o que lle estamos pedindo hoxe aquí a vostedes unha vez máis, que teñan respeto democrático por aquelas decisións que tomaron as veciñas e os veciños en cada un dos concellos. Nós, cando gobernamos, xamais fixemos algo parecido. Así que congratulémonos todos de que este goberno provincial desbotase aquela primeira idea que tuveron vostedes cando entraron aquí fai algo máis de 2 anos de querer eliminar o Plan Concellos. Porque tamén podería eu sacarlle aquí as centos de comparecencias que facían os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular falando das maravillas do Plan Concellos. Iso é o que facían vostedes, as alcaldes e as alcaldesas do Partido Popular. Falar das maravillas do Plan Concellos porque era precisamente o que se tiña que facer e o plan que se tiña que levar a cabo. Así que non vamos a alongar máis o debate, nós estamos a favor de estas bases do Plan Máis Provincia e, como non podería ser de outro xeito, vamos a apoiar o Plan Máis Provincias porque é o fillo, por así decirlo, do Plan Concellos que tanto traballo nos deu sacar no anterior goberno. Moitas grazas. Pecha o turno de intervencións don Jorge Cubela. O que non me quedou claro, señor Iglesias, é se os copiamos ou o facemos moi mal, porque nos dous términos non nos podemos mover. Miren, vostede nos pide a nós, eu lle pido a vostede que lle diga ao seu alcalde que a próxima vez que estea citado a firma dun convenio como o luns pasado para o de Teis, acuda. Porque eso é lealtade institucional e respeto institucional. Non se ría, porque que me río son eu, que me acaba de dar aquí unha lección de moralidade e vostedes que outro día tiñan que firmar un convenio coa Diputación non acuden. Polo tanto, eu creo que leccións axustas. Remato simplemente porque non me estendo. Estaba perfectamente pactado, señor Mosquera, eu dixen yo antes, non me quero ir coa sensación de que non yo dixen, estou seguro que sí, de que íamos a manter os turnos dos 5 minutos, que se algún necesitaba máis, como pudo ser o caso tamén da señora Iglesias e o meu, que se podía exceder que non se iba a cortar. Polo tanto, fixen fincapé a un pacto verbal que fixemos antes, que quede claro, porque isto queda grabado, e a mí me gusta ser inglés nalgúnas cousas. Nada máis. Plan Máis Provincia, do goberno de Luís López, 50 millóns de euros. Boas tardes. Procedemos á votación do cuarto punto de orde do día, que son as bases reguladoras do Plan de Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Máis Provincia 26-27. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Quinto punto de orde do día, a aprobación do proxecto técnico de actuación, reurbanización, mellora e humanización do centro urbano de Arcade como espazo público estratégico, presentado polo Concello do Soutomaior ao beiro do Plan Provincia Extraordinaria Plan Extra. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Sexto punto de orde do día, adhesión da Deputación á Rede Europea de Rexións polo Turismo Sustentable e Competitivo. Ten a palabra don Jorge Cubela. Nextur é unha rede europea de cooperación interregional creada en 2007, que agrupa máis de 40 rexións europeas e diversos organismos nacionais, universidades e entidades colaboradoras e conta co apoio da Comisión Europea, da Organización Mundial do Turismo e de organismos como a European Travel Commission e Europa Nostra. O seu obxectivo principal é impulsar políticas e prácticas de turismo sustentable e competitivo nas rexións europeas, a través da cooperación institucional, a transferencia de coñecemento e a participación en proxectos conxuntos de ámbito europeo.
Pola súa banda, a Diputación, a través do Servicio de Turismo Rías Baixas, ven consolidando unha política turística baseada na sostenibilidade, na calidade e na innovación, que sitúa as persoas, tanto residentes como visitantes, no centro da acción pública. Esta visión recóllese e desenvólvese na Estrategia de Turismo Rías Baixas 61, documento marco da planificación turística provincial que define as liñas de actuación e os obxectivos estratégicos a medio e longo prazo, integrando a sustentabilidade como eixo transversal das políticas públicas provinciais. Polo tanto, dende o punto de vista técnico e competencial, a incorporación da Diputación á rede Nextur encaixa nos obxectivos da política turística provincial e nos principios da gobernanza pública moderna, ofrecendo unha oportunidade estratégica para fortalecer o modelo de turismo sostible e competitivo das Rías Baixas no contexto europeo. A competencia para a adhesión a organizacións asociativas corresponde ao Pleno da Corporación. Polo tanto, explicados estes motivos, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo: iniciar o procedimento para a adhesión da Deputación á rede Nextur en calidade de membro de pleno dereito. Gracias, presidente. Moitas grazas. Procedemos entón á votación da adhesión á Deputación á Rede Europea de Rexións polo Turismo Sustentable e Competitivo. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Sétimo punto de orde do día, adhesión da Deputación á Rede de Entidades Locais Spain Convention Bureau. Ten a palabra don Jorge Cubela. O turismo MICE, Meetings, Incentives, Conventions and Exhibitions Reunions, incentivos, convencións e exhibicións, constitúe un eixo estratégico para o desenvolvemento turístico e económico da provincia de Pontevedra. Trátase dun segmento que achega un alto valor engadido ao destino, contribúe a desestacionalizar a demanda e dinamiza sectores complementarios. A Diputación contempla na súa Estrategia Rías Baixas 61 o impulso deste tipo de turismo mediante a creación do Rías Baixas Convention Bureau como estrutura técnica de coordinación e promoción. Por estes motivos, propomos ao Pleno adoptar os seguintes acordos: expresar a vontade expresa da Diputación de adherirse como membro titular á sección de cidades da Federación Española de Municipios e Provincias, asumindo os seus estatutos e normas, e aprobar o informe técnico de cumprimento dos requisitos establecidos nas normas do Spain Convention Bureau. Gracias, presidente. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. ¿Qué? Perdón. Ten a palabra don César Mosquera en relación co punto número 7 da orde do día. No, solo un comentario que realmente isto se nos está indo de nai, verdad? Spain, Convention, non sei se Bureau. Spain refírese a España, non? Vale, está en inglés. O sea, somos máis demostración de unha sumisión de ser unha colonia yanqui ou gringa, como se queira, imposible, de verdad. Xa sei que non é culpa da Diputación que chamen así, pero de verdad, non sei, se mañán cambian as tornas, pois mañán igual o facemos en chino, ou en ruso, ou que sei eu, ou en árabe, verdad? Por favor, digo eu, digo tan dignos a veces para crear problemas, se usa o galego, se usa o catalán ou que sexa, despois poñemos estas cousas, nada máis. A votación vale, vamos a votar a favor. Vale, procedemos á votación do sétimo punto de orde do día, que é a adhesión da Deputación á Rede de Entidades Locais Spain Convention Bureau. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Octavo punto de orde do día, aprobación definitiva do proxecto construtivo de mellora da mobilidade peonil na EP 2203 Baredo EP Baiona Loureza desde o PK 1660 ao PK 2550 Concello de Baiona e do expediente de expropiación, declaración de utilidade pública e urxente ocupación. Resolución de alegacións. Votos a favor? Bueno, si, solicitou turno de palabra don Jorge Cubela. É breve. Nos proxectos, cando veñen a aprobación definitiva, damos unha breve explicación, se non se podía votar, porque presumimos que se vai aprobar pola unanimidade da corporación, como fixo sempre o Partido Popular na oposición.
O 17 de decembro de 2024 asinouse un convenio de colaboración entre a Diputación e o Concello de Baiona para a execución da mellora da mobilidade peonil na estrada provincial Baredo-Baiona-Loureza. O proxecto construtivo foi aprobado no pleno desta Corporación Provincial o 31 de xullo de 2025 e exposto posteriormente ao público no Boletín Oficial da provincia. Tras a exposición pública, rematado o prazo de presentación de reclamacións, e tendo en conta os informes de intervención e do propio servicio, propomos ao pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Aprobar definitivamente o proxecto de mellora deste proxecto cun orzamento de 983.623 euros e 53.554 euros en concepto de expropiacións. Estimar as alegacións presentadas por un grupo de veciños nos que se pedía que se incluíse un estudio hidrolóxico. Desestimar as alegacións presentadas por un grupo de veciños en base ao exposto no informe do director de infraestructuras e aprobar o expediente de expropiación, declaración de utilidade pública e urxente ocupación dos bens e dereitos. Gracias, presidente. Non sei se hai algunha intervención máis. Non. Votos a favor deste octavo punto de orde do día. Queda aprobado por unanimidade. Noveno punto, aprobación definitiva do proxecto construtivo vial de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa Rosalía de Castro, Concello de Pontevedra. Ten de novo a palabra o voceiro Jorge Cubela. Esta vai gustar tamén ao señor Mosquera. A Deputación e o Concello de Pontevedra asinaron o 26 de novembro de 2024 un convenio para levar a cabo a execución das obras da vía de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa de Rosalía de Castro en Pontevedra para reordenar o tráfico e mellorar a seguridade viaria da zona. Proxéctase un vial de 2 carrís con dobre sentido de circulación de ancho medio de 3,5 metros, beiravías de ancho mínimo de 0,30 metros e beiravías de 3 metros de ancho entre os bordos. A intersección coas rúas a conectar realizarase mediante glorietas, a primeira na Avenida de Marín e a segunda na Rúa Rosalía de Castro. O orzamento das obras ascende a 1.279.762 euros e o proxecto foi aprobado polo Pleno da Diputación na sesión extraordinaria do 30 de setembro de 2025, abríndose posteriormente o prazo de presentación de reclamacións, sen que se presentase ningunha reclamación ao respecto. Polo tanto, os acordos ao Pleno son os seguintes: aprobar definitivamente o proxecto construtivo da vía de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa Rosalía de Castro cun orzamento de 1.279.762 euros e dar traslado do presente acordo ao Concello de Pontevedra e á Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda da Xunta de Galicia e acordar a súa publicación no DOGA. Gracias. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor presidente. Este é un proxecto que naceu alá no ano 2016 e que tuve a honra de poder impulsar, pero tamén é un proxecto en que as desgracias foronse acumulando, sobre todo por imponderáveis moi difíciles de explicar, pero que sucederon, non? Como que, despois de non haber ningún problema inicialmente, pois Costas de repente decidiu non dar autorización e despois, gracias a intervencións, neste caso de Carme da Silva, pois resulta que si dou autorización, caducou, nese período caducou a autorización da DIF, houve que pedila outra vez, e en estes momentos, pois, agardo, está licitado, está pendiente de abrir as picas, a primeira mesa de contratación pendiente deste acordo, o cual, en canto se comunica ao Concello, eu pediría que se pode comunicar hoxe mesmo, pois se faga, pois se poden abrir as plicas e proceder á súa adxudicación. É un barrio que, bueno, bastante castigado por unha serie de intervencións, como o paso de autoestrada e demais, que con esta intervención, pois, en principio, vai a mellorar moitísimo e creo que é de xustiza. Este último, agardemos que sea o último paso e se poida executar canto antes, non? Vamos a votar a favor, como é lógico, votamos de todos, non vamos a votar tamén deste, agardo que sexa, pois, en fin, para que dentro de 4 ou 5 meses podamos estar en obras que os sufridos veciños dali
pois tuveron que aguantar toda unha serie de incidencias por autorizacións sectoriais francamente inexplicáveis. Pero sucedeu. Agardemos que, como era aquelo, non? Que se remata ben, non? Todo que remata ben, pois, bueno, que se dé por boa, que aínda que, en fin, era para cabrearse seriamente en bastantes momentos. Moitas grazas. Procedemos á votación da aprobación definitiva do proxecto construtivo vial de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa Rosalía de Castro, Concello de Pontevedra. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 10. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno de España a que paralice a suba das peaxes da autoestrada AP9 para o ano 2026 e proceda á súa inmediata liberalización. Ten a palabra a deputada María Ramallo. Moi ben, bo día a todos e a todas. Esta moción que se trata de instar ao Goberno de España a que paralice as subas das peaxes da autoestrada da P9 para o ano 2026 e se proceda á súa inmediata liberación. Volvendo ao espírito navideño das datas, pois coa rotura dos décimos e participacións non premiadas era cando se daba inicio o Nadal, antiguamente, polo menos cando eu era pequena. Agora xa se inicia con un pouco máis de anticipación, pero unha das cousas que solen dar inicio o ano, o que vamos a ver ano, é a suba das cousas. Cando antes a prensa escrita tiña máis usuarios ou máis lectores ou como queramos ver, pois as primeiras noticias do ano eran a subida de determinados produtos. Unha delas, a que non faltaba, era a subida das peaxes da P9. Eu, sentindo moito pola miña voz, non vou a intervir moito nesta cuestión, que creo que é a terceira vez que se debate no Pleno Provincial desta Diputación, pero penso que se no Parlamento de Galicia fomos capaces de sustentar e apoiar acordos unánimes respecto desta cuestión, de ir diputados autonómicos ao Congreso dos Diputados a expoñer as razóns de por que hai que seguir remando nesta dirección e nos vemos sin éxito, creo que para a nosa provincia, sobre todo non só pola conexión das 5 cidades que ten a AP9, sino as provincias propia de Pontevedra, as cidades de Vigo e Pontevedra, e todos os traslados que se fan a diario e fora de diario para conectar toda esta zona, creo que deberíamos expresar cun acordo unánime o seu voto a favor dos 3 puntos que pon a moción, que non di nada máis, nin se mete con nadie, nin fai a vista atrás, nin empezamos aquí a falar dunha época inmemorial, en fin. Levamos 7 anos xa con este goberno central e creo que estamos en disposición de expresar o rexeitamento a esta subida, de solicitar ao goberno que paralice a subida prevista para o ano 2026 e a exixirlle ao goberno de España avances na súa transferencia a Galicia. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera polo Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor presidente. Bueno, a portavoz do PP, María Ramallo, pois di, non botemos a vista atrás. Bueno, creo que hubo quen prorrogou e condicionou os precios. Hubo quen. Vale, que creo que foi o goberno, se non me falla a memoria, o goberno do señor Aznar, presidente do Partido Popular. Ben, ahora que o Partido Popular cambie de criterio, en fin, daquela fixo iso, cambie de criterio, ademais, pois alégraos e non pasa nada, quer dizer que pódese cambiar de criterio e demais. A única dúbida é se tuvera responsabilidade en Madrid, que faría? Pero, bueno, como ahora non a ten, pois non podemos concluir. A saber, cando a tuvo non fixo nada, pero, máis ben, prorrogou e hora daqueles pós veñen agora estes lodos. Pero, de todas maneiras, quer dizer, nós vamos a votar a favor. Andamos incluso facendo unha campaña, polo tanto, non vai ser por nós, veña de quen veña, non un voto desfavorável para isto. E marcho contento tamén, porque no Concello leva unha batalla de que non se use liberalización. Liberalización é o que se fixo, o que se pode facer é privatizar, someter a contar. Iso é a liberalización, sería a liberación ou supresión da peaxe.
No Concello ainda non conseguín. Digo, dos do PP do Concello, seguen ca liberalización e dalle ca liberalización e demais. Bueno, aquí na moción poñía, ahora suprímeno. Alégrome. Digo porque, en fin, como representantes públicos, deberíamos usar os términos o mellor posible, o mellor que sepamos, non? Pero si está claro que un termo está mal usado, pois cambialo, non pasa nada. Pois eu digo, aquí parece que se consigan, que na moción está escrita e gardo que para o futuro pois se diga. Falando de liberalización e do que pode pasar, moito nos tememos, pero bueno, isto vai a parte, que en non moito tempo non só vamos ter a AP9 con peaxes, senón que vamos ter todas as autovías con peaxes. Moito me temo. Esa sacrosanta Unión Europea está presionando para que se faga. Xa houve varios intentos, varias sondaxes, e non se fixo. Pero, en todo caso, mire, igual co resto. Como mínimo, igual co resto. A P9, se o resto das autovías están libres de peaxe, pois a P9 tamén. Non? Tamén, ou polo menos que non se suba. Aínda que, claro, estamos enlazando co resto, e xa sei que pensará, bueno, que terá que ver a OTAN, a guerra de Ucrania? Mire, se se van a dedicar, o sea, tanto orzamento a defensa, ou a guerra, como se queira, como a sanidade, de algún sitio habrá que sacalos. De algún sitio habrá que sacalos. Ben vía ingresos, ben recorte de gasto. Vai ser polas dúas vías. É unha delas que están presionando estes días, non é ni nada tal, é que se poña peaxe en todas as autovías. Pero, bueno, é un tema colateral. O certo, estamos falando da P9, a moción vai sobre a P9, que non se suba, e nós vamos a votar a favor. Moitas grazas. Ten a palabra voceira socialista Ana Laura Iglesias. Gracias, presidente. Miren que hai temas que atinxen directamente ao seu traballo como goberno provincial para que teñan que traer vostedes outra vez aquí este tema da AP9 que xa temos debatido unha e outra vez. En vez de, por exemplo, poñerse a traballar para sacar a segunda fase da estrada de Pazos de Borbén, que levan anos e anos reclamándollos a vostedes, non. Deciden que é prioritario para este goberno falar outra vez das peaxes da AP9. Pois vostede non quere voltar a vista atrás, eu sí. Nos toca volver a recordarlles de quen é a culpa de que hoxe en día esteamos nesta situación na AP9. Vostedes non se aburren de traela, eu non me aburro de volver a decirlle a toda a veciñanza e a vostedes mesmos, porque parece que non lles entra, de que as peaxes da AP9 hasta o ano 2048 é a súa culpa, é a súa criatura, unha criatura que ten por pai a José María Aznar, por padriño a Mariano Rajoy e por madriña a Ana Pastor. Unha criatura que naceu no ano 2000 coa súa prórroga, que acaba de cumprir 25 anos. Poden traer todas as mocións que queiran sobre a AP9 a este pleno. Poden mandar todas as notas de prensa que queiran, publicar todos os tuits que lles apeteza, pero a realidade é terca. E a realidade é que a AP9, prorrogada ao ata o ano 2048, seguirá sendo a súa criatura e, polo tanto, a súa culpa. E iso sábeo todo o mundo, ata os militantes máis acérrimos do Partido Popular. Levan vostedes máis de 2 anos malgobernando esta deputación e xa trouxeron non sei cantas veces esta moción sobre a AP9, cando quedan sen ideas, cousa moi común como din da AP9. Este mandato seu pasará a historia como aquel no que o goberno da Deputación, en lugar, como decía, de preocuparse de presentar ideas para o desenvolvemento da provincia, dedicouse a traer mocións ao pleno orientadas única e exclusivamente para confrontar co goberno de España. E aquí o presidente quere imitar a Rueda, a Tellado e a Ayuso e non dá a talla tampouco niso, como non dá tampouco a talla como presidente da Deputación. Así que, mira, repiten conmigo para ver se así son capaces de que lles quede claro.
Se hai peaxes a día de hoxe na AP9 é gracias e culpa única e exclusivamente do Partido Popular. Se as peaxes suben todos os anos en cumprimento dos contratos que seguen vixentes, é culpa única e exclusivamente do Partido Popular. Se a AP9 está hoxe nas más de fondos de inversión, é única e exclusivamente por culpa do Partido Popular. E se a Unión Europea ten aberto un procedimento sancionador contra este país, non contra o goberno de Pedro Sánchez, contra este país, contra España, pola prórroga ilegal da AP9, é por culpa única e exclusivamente do Partido Popular. Miren, a diferencia dos gobernos do Partido Popular, o actual goberno de Pedro Sánchez rescata as autoestradas que chegan á súa fin no período concesional. Esa é a gran diferencia. E no caso da AP9, diante da situación atada e ben atada que vostedes deixaron, optou por bonificar para aliviar a carga que supón para a cidadanía. O Estado destina xa máis de 75 millóns de euros ao ano en bonificacións para a AP9. As bonificacións alcanzaron xa o 75% das peaxes para os usuarios recurrentes. O ministro de Transportes e o presidente do Goberno teñen o compromiso de camiñar de cara ao 100% da bonificación, que xa o anunciaron en reiteradas ocasións. Mentres tanto, a Xunta aproba bonificacións ridículas para as autoestradas do Valmiñor e de Carballo. Cando nos obsequiará o Partido Popular cunha moción para que se eliminen as peaxes da autoestrada do Valmiñor? Seguimos esperando. Pero non respondas tampouco, porque era unha pregunta retórica. Xa sabemos que o presidente non se vai atrever a tanto, porque senón, seguramente o ano que ven non o convide o señor Rueda a comer polo asado nese vídeo que fixeron polo ano novo. O Tribunal Supremo, tamén yo recordo, acaban de condear ao goberno, léase, ao goberno de Rajoy, polo cobro das peaxes durante as obras da Ponte de Rande, un período no que, mentre se soportaban longos atascos, as cabinas seguían funcionando con total normalidade. Gobernaban vostedes, non o Partido Socialista. Mesmo foron a inaugurar a bombo platillo a Ponte de Rande no ano 2017. Viu Rajoy, Feijóo e toda a tropa. As obras e os atascos continuaron, aínda durante moitos meses. E agora o Tribunal Supremo condena a Audasa a devolver esas peaxes porque o goberno de Rajoy miraba para outro lado. Eu non sei, de verdade, como non lles cae a cara de vergoña de traer este tema unha e outra vez a este pleno. Pero, bueno, en lugar de presentar esta moción, señora Ramallo, o que tiñan era que estar pedindo perdón a todas as pontevedreses e a todos os pontevedreses por ter condenado a esta provincia a seguir pagando as peaxes da AP9. Ten a palabra a dona María Ramallo. Moitas gracias, presidente. Vou a empezar por a señora Iglesias. Non se me ocurriría outro calificativo para denominar a un goberno que tropa. Eu non sei como denominaría agora vostede ao goberno de España. Eu, desde logo, non o vou a denominar tropa. Non o vou a denominar tropa. Non sabería como denominalo, pero tropa non. Tropa. Eran gobernos que gobernaban despois de gañar as eleccións. O goberno da Xunta non é Rajoy, Feijóo e toda esa tropa. Imagínese agora a cantidade de sinónimos no dicionario que debería eu buscar para denominar o goberno de España. O sea que hai que cuidar un pouco o que se di cando se refire a determinados gobernos. Eu non me vou a referir ao seu, porque non escollería mellor calificativo. Vostede lle chamaría tropa tamén. Dito isto, o tema da autoestrada ou se mira para diante ou estaremos sempre nese bucle. Porque non todo é como di, nin todas as culpas son dos que di, nin todo se fai como vostede di. Pero non vou a traer o trapo, non me vai arrastrar a mirar para atrás, a como se ampliou a Ponte de Rande, a como se liberalizaron algunhas peaxes, a quen empezou as bonificacións da ida e volta en días laborais de Vigo a Pontevedra. Non me vou a entrar en eso, porque o fixeron tamén esa tropa que vostede di. E o fixo esa tropa en positivo, buscando solucións
nos momentos moi complicados e moi complexos da economía. Pero vostedes, que alardean de ter máis cartos que nunca, de facer as mellores inversións que nunca, de efectivamente nos van a prometer, como fixeron, máis que nunca, non seremos capaces de poñernos aquí de acordo neste goberno provincial en exixir que efectivamente sea gratis, no Morrazo diríamos gratis, a AP9. O Morrazo loitou moitísimo tempo por ter gratis ese cruce pola Ponte de Rande porque non tiña alternativa. E tamén o fixo esa tropa de gobernos que vostede di, esa tropa naquel momento do goberno galego e do goberno central. Entón, non nos vayamos só a acordar do malo, do horrible, que desastre. Eu entendo que despois de gobernar 7 anos e medio, home, algo se podería ter feito nese sentido. No maior momento económico da nosa historia, no maior momento de recadación do Estado. Home, eu penso que chegou o momento. Non poderemos sacar aquí un acordo unánime tal como fixo o Parlamento de Galicia. Que lle impide a vostede votar a favor deste acordo? Si non nos metemos con nadie, estamos pedindo o que levamos pedindo moitísimo tempo. Recapacite e vote que sí, señora Iglesias. E moitas grazas. O BNG non me quixera olvidar esquecer na miña intervención por ese apoio, e por si pode influir máis nese momento, nese goberno que apoia en Madrid, siga influindo, porque seguro que nos vai vir ben a todos os que utilizamos a P9. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Sí. Bueno, vou procurar ser breve. Creo que é coñecido, se non debía ser, que se nestes momentos hai esas rebaixas por recurrentes e superrecurrentes que podo chegar ao 75%, foi un logro no pacto de investidura do BNG con un diputado, con un. Si o goberno estuvera máis condicionado por un número superior de diputados e diputadas do BNG, outro galo cantaría. Creo que, en fin, fixemos toda a presión máis da que nos correspondía dado o número, non cousa que, bueno, non é cuestión ahora de falar que fan os outros 22 diputados e que logran para isto, non? Que logran para Galicia, que logran para certos asuntos, non? Isto é un tema moi sensible, temos feito moitas campañas e, bueno, nós interpretámoslo máis ben que, mire, é que o Partido Popular nestes momentos, pois como está na oposición e tal, pois, en fin, colla a nosa bandeira, ben, correcto. A bandeira non é de ninguén. O que queremos é que a P9 non se suba po ano que ven e se libere de peaxes. Por lo tanto, pois, por eso votamos a favor. O sea, non ten que agradecernos nada. Simplemente que é o que levamos defendendo hai moito tempo, cando ninguén o defendía. Estamos facendo todo o que podemos. E hoxe, pois, vamos a votar a favor. Eu sigo ca dúbida, aunque non é o debate, sigo ca dúbida do que plantexei antes. Se dan conta, hubo 2 veces que hubo globo sonda de que se iban a poñer peaxe nas autovías. Supoño que non lle fallará a memoria. Que sucedeu? Que en Madrid non hai un goberno no Estado, non hai un goberno con suficiente apoio para sacar eso adiante. Exactamente o que pasou, senón xo teríamos. Xo teríamos como teñen en Portugal e como teñen en outros lados. Vale. Pero estamos falando de outra cousa, estamos falando da P9, polo menos que se poña igual co resto das autovías. Despois, se no futuro nos poñen peaxe, xa teremos tempo a opoñernos e vamos a ver como se posiciona cada quen. Moitas grazas. Ten a palabra Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Mire, señora Ramallo, non sei por que se ofendeu polo de tropa, porque o de tropa non o di esta voceira socialista. O de tropa é como o señor Rajoy, por eso o tiña aquí eu nos meus papeles, o puxen entrecomillado, denominaba aos seus. É que, aparte, empeza con unha palabra malsonante, entón non quería lelo aquí. Decía, que tropa, dijo Rajoy de los suyos.
Isto que decía o seu expresidente do goberno do Partido Popular referíndose aos seus propios do Partido Popular. Non o digo eu, o decía o señor Rajoy. Por eso utilizo a palabra tropa, porque como vostedes se denominan a si mesmos, entonces non se ofenda por chamarlles a vostedes o que vostedes mesmos se chaman a vostedes, porque é algo realmente bastante incongruente. Se se ofende, é mellor que lle escriba ao señor Rajoy e lle diga, home, non utilice esas palabras, eses términos para referirse ao Partido Popular ou aos ministros ou ás súas propias ministras. Dígallo a él, non lle diga a min, non se ofenda, porque eu reproduza as palabras do señor Rajoy. E miren, esta xa non sei se é a cuarta, quinta ou a sexta vez que presentan vostedes esta moción que lle podemos chamar a moción fusida cara adiante coa AP9, porque piden nada máis e nada menos que se incumplan os contratos e os decretos que reculan automáticamente a actualización das peaxes dunha autoestrada que, de non ser polo PP, volvo a repetir porque parece que non lles queda claro, estaría a día de hoxe xa libre de peaxes dende o ano 2023. Para ver que credibilidade e autoridade teñen vostedes para pedir isto, podemos tamén retrotraernos aos 7 anos do goberno do señor Rajoy, porque saben que pasou nese período? Conseláronse as peaxes da AP9 co goberno de Rajoy? Pois mire, recordo eu, porque vese que a súa selecta memoria esquece sempre o que fan cando desgobernan este país. Durante o período negro do goberno de Rajoy, as peaxes subiron un acumulado dun 36%, 4 veces por riba do IPC. Iso que fixeron vostedes coas peaxes da AP9. E isto son datos. E se a día de hoxe estamos nesa situación, é única e exclusivamente, eu volvo a repetir, pola súa culpa, por ter prorrogado a concesión desta autoestrada ata o ano 2048. Unha condena a Galicia que leva a marca inconfundible do Partido Popular. O Partido Popular que, cando goberna, privatiza os servizos públicos e logo toma sempre decisións para que as empresas e os empresarios beneficiarios das privatizacións saquen a mellor tallada posible, porque tamén hai que recordarlle que foi o señor Aznar que modificou a lei para prácticamente regalarlle esta autoestrada ao señor Villarmir, que en 5 anos despois a vendeu a un fondo por 5 veces o que lle costou comprala. Por certo, recordamos tamén, Villarmir aparecía no caso da Gürtel por pagar ao Partido Popular. E tamén poderían vostedes explicar as pontevedreses e os pontevedreses de palabra que xa lle dei antes 28 segundos de máis. Moitas grazas. No anterior, no primeiro. Pecha María Ramallo. Ben, gracias, presidente. Voten que sí, señores do PSOE, igual que se votou no Parlamento de Galicia nun acordo unánime. Lea a Rajoy, pero lea o ben. Cando, home, a estas alturas, Rajoy dá moito xogo, pero, home, a entonación de Rajoy non ten nada que ver coa súa neste pleno, permítame a diferencia. Pero dito isto, nada que ver. Yo digo porque, vamos, nada que ver, nada que ver. Nin a sola dos zapatos. Dito isto, están contentos vostedes con que se siga subindo, nos non. Vamos a seguir traendo estas mocións porque cada inicio do ano é unha vergonza que se sigan subindo as peaxes, a cantidade de xente usuarios, do estudo que se fixo desde a Confederación de Empresarios de Galicia, do estudio unánime que se fixo desde o Parlamento, de todo o que levamos replicando, é así. Estamos todos en contra de que se suba. Vostedes siga mirando para atrás, ben, siga facendo as interpretacións do señor Rajoy, ben, siga falando de Aznar, ben, nos vemos o futuro. Vostedes parece que non levan 7 anos gobernando. É verdade que os ministros de transporte de a vosa época é para non nomealos aquí. Para non nomealos. Eu non os vou a nomear. O que lle pedimos é que non suban a peaxe. Eu non me atrevo ni a poñer o seu nome na nosa moción. Voten a favor, yo recomendo. Moitas grazas. Grazas. Procedemos á votación da moción do punto número 10, que é do Grupo Provincial do Partido Popular, para instar ao Goberno de España a que paralice a suba das peaxes da autoestrada AP9 para o ano 2026 e proceda a súa inmediata liberalización. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por unha maioría de 16 votos a favor. Punto número 11.
moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia a mellorar a deficiente xestión do transporte metropolitano no sur de Pontevedra e atender ás alegacións da veciñanza afectada. Ten a palabra o deputado socialista Carlos Gómez Prado. Moi bo día a todas e a todos. Gracias, presidente. Bueno, hoxe traemos a este pleno outra vez unha moción que neste caso podemos decir que responde a un clamor social e non responde en ningún caso a unha estrategia partidista. Trátase dunha situación que afecta directamente a vida diaria de centos de veciños e de veciñas do sur da provincia de Pontevedra que ven como o transporte metropolitano, lonxe de mellorar, retrocedeu a pasos axigantados. Estamos, neste caso, a falar dun servicio básico que é o mesmo que dicir que un dereito e, ademais, un elemento clave para garantir a igualdade de oportunidades, a cohesión territorial e a mobilidade sostible. E con todo isto, a realidade é que hoxe o transporte público realmente non funciona. Tamén temos que recalcar aquí que non solamente que non funcione na comarca do Valmiñor, non solamente podemos decir que non funciona no Baixo Miño, senón que podemos dicir que hai moitísimas deficiencias ao longo do territorio da provincia de Pontevedra e tamén ao longo do noso país. Non funciona porque quen ten a responsabilidade política, cando se sacou este plan no seu momento a licitación, decidiu improvisar, decidiu recortar e, sobre todo, o que decidiu foi gobernar de costas aos veciños e veciñas da comarca do Valmiñor, tamén, como decía, do resto da provincia. A rescisión do contrato coa empresa Lugove non foi unha medida técnica e tampouco foi inevitable. Foi unha mala decisión política, que foi, ademais, mal xestionada e tomada sen planificación, sen diálogo e sen alternativas reais. E os resultados son evidentes: unha disminución de frecuencias, uns horarios imposibles, unhas rutas mal diseñadas e a perda de confianza dos usuarios, é dicir, de todos os veciños e veciñas das comarcas xa citadas. E o máis grave é que esta situación xa fora no seu momento advertida non solamente polo Partido Socialista, senón polos diferentes grupos e tamén os veciños e veciñas da nosa zona. Pero a Xunta de Galicia decidiu ignorar todas as voces. Decidiu que sabía máis que ninguén e impuso un modelo que, despois de 5 anos, podemos decir todos xuntos e xuntas que fracasou. Esta moción non pide favores, senón que o que pide é responsabilidade e respeto a toda a cidadanía. Pide que se escoite as persoas afectadas e tamén se garanta un servicio digno. Porque gobernar non é mandar, senón que gobernar é servir, e aquí claramente, si se serviu e se está servindo a alguén, será a calquera menos os veciños e veciñas desta provincia. A Xunta rescindiu un contrato sen ter preparado sequera o seguinte, e iso quere dicir que nunca pensou nos usuarios. Iso nunha empresa privada chámase mala xestión. Nun goberno isto chámase irresponsabilidade política. Falamos de traballadores que teñen que buscar alternativas para ir ao seu traballo. Estudantes que, para enlazar o transporte escolar co servicio ordinario, teñen esperas de ata 1 hora. E as nosas maiores quedan illadas porque alguén decidiu, no seu momento, que nunha parada non é rentable. Polo tanto, instamos, neste caso, a Xunta de Galicia, por un lado,
a revisar de maneira urxente a súa xestión do transporte metropolitano no sur da provincia, garantindo a continuidade e a calidade do servicio público. Por outro lado, reclamamos á Xunta de Galicia que na nova adxudicación do contrato de transporte se teñan en conta as alegacións e propostas presentadas pola veciñanza afectada, así como as achegas dos concellos implicados tamén. 3. Solicitar a mellora inmediata das frecuencias, itinerarios e conexións entre os municipios da área metropolitana co obxectivo de asegurar un servicio accesible, sostible e adaptado ás necesidades reais da poboación. E 4. Dar traslado a esta moción á Consellería de Mobilidade e Infraestructuras da Xunta de Galicia e á Diputación de Pontevedra e aos concellos integrados na área do transporte metropolitano. Moitas gracias. Grazas. Ten a palabra, por parte do Bloque Nacionalista Galego, María Manuela Rodríguez Pumar. Ben, bo día. Dende que a UTE Lugobe foi a empresa adxudicada pola Xunta para xestionar o servizo de transporte público interurbano para a zona do Baixo Miño e sur da comarca de Vigo, é dicir, basicamente Valmiñor, os problemas vinculados á calidade do servicio foron en aumento, xerando unha situación insoportable e insostible para as persoas usuarias e para o conxunto da veciñanza. Malia os grandes anuncios do Goberno do PP na Xunta, o novo Plan de Transporte Público de Galiza non supuso unha mellora do servizo anterior e a súa implantación non contribuiu a desenvolver un papel fundamental da mobilidade da poboación, especialmente no rural, que viu minguada a cobertura das súas necesidades básicas. Ao longo da vida da concesión, confírmase reiteradamente o incumprimento dos horarios oficiais por parte da empresa concesionaria, o que xera graves problemas e molestias ás persoas usuarias que agardan nas paradas sen ter certeza da chegada dos autobuses, ao carecer tamén de sistemas de información en tempo real. Unha falta de fiabilidade nos tempos do tránsito que non só crea incomodidade, tamén afecta a planificación da vida diaria, sobre todo daquelas persoas que dependen do transporte público para se desplazar aos seus lugares de estudo ou traballo. A esta situación de incumprimento dos horarios súmase tamén o problema da sobrecarga de viaxeiros nos autobuses. En numerosas ocasións, sobre todo nas liñas que comunican o Baixo Miño con Vigo, mais non só, os vehículos énchense totalmente nas primeiras paradas da ida ou da volta, o que obriga a moitos usuarios e usuarias teñan realizar o percorrido da liña de pé nos autobuses que non contan con sistemas homologados para facelo dun xeito seguro, ou ben que queden en terra nas paradas sen poder acceder ao servizo e tendo que botar man ou ben de vehículos privados ou de servicios de taxi. Por outro lado, a reducción da oferta nos horarios máis concorridos, sobre todo a primeira hora da mañá ou en mediodía, afecta especialmente a quen se despraza ao CUBI ou a outros centros educativos ou aos hospitales Álvaro Cunqueiro e Meixoeiro. No caso das liñas que nacen e rematan no Baixo Miño, ademais, o tempo de percorrido prolóngase considerablemente con trasectos moi longos ou que duran máis do previsto, o que denota a falla de planificación eficiente e a inadecuada adaptación do servicio ás necesidades reais. En resumo, o servicio non responde á demanda existente, está saturado e ineficiente, o que provoca que as persoas usuarias non cheguen a tempo os seus destinos co conseguinte efecto negativo para a súa vida persoal e profesional. Após de todos estes incumprimentos reiterados por parte da empresa concesionaria, a Xunta decidiu rescindir o contrato de transporte coa UTE Lugobe para esta zona e non deixa de ser curioso que o Goberno da Xunta indique que esta decisión do contrato foi de mutuo acordo, cando a empresa leva tempo incorrendo en incumprimentos reiterados do propio contrato. A realidade do que acontece con este contrato de transporte ven dar a razón aos colectivos de usuarias e aos propio BNG cando avisaban do desastre que supuñan os proxectos de explotación e o proceso de contratación do plan de transporte da Xunta. Un plan cunhas condicións pensadas para a concesión a grandes empresas foráneas en detrimento das pequenas e medianas da zona que viñan prestando o servizo e con contratos mal calculados só perdurables no tempo en base aos incumprimentos permitidos por parte do Goberno da Xunta. Por todo iso, consideramos fundamental que o Goberno galego elabore un novo proxecto de explotación con rigurosidade e calidade técnica que responda ás necesidades de usuarios, non só ás empresas concesionarias e consultoras, deseñado para este país, ademais, coa súa dispersión, coa súa xeografía e tamén coas súas estradas. Alén disto, é necesario que a Xunta tome as accións necesarias para non seguir permitindo os incumprimentos desta empresa concesionaria no tempo que dure a prestación obrigada do servicio até que entre en vigor o novo contrato.
Porque a falla de fiabilidade nos tempos, nas frecuencias, na capacidade dos vehículos provoca o desestimento no uso do bus por parte da poboación que acaba optando polo vehículo privado en detrimento do transporte público, que é un medio máis seguro, económicamente máis accesible e, sobre todo, ambientalmente máis sostible. E que, ademais, é un servicio público que deberíamos ter dereito en condicións de calidade con independencia do lugar en que vivamos. Neste sentido, resulta incomprensible que se xestione tan mal un servizo desta relevancia, porque a situación actual non só afecta a nosa vida diaria, senón que ten implicacións máis amplas para o conxunto da comarca, porque o transporte público nos diferentes concellos da concesión non é só unha necesidade básica, ten un papel estratégico para a mobilidade da poboación e para a vertebración do territorio. Por todo isto, este Grupo Provincial do BNG presentamos unha emenda de engádega á moción do PSOE con dous puntos a engadir, que serían, no primeiro, elaborar a maior brevidade posible uns novos proxectos de explotación rigurosos e técnicamente viáveis para garantir os intereses e as necesidades das persoas usuarias do transporte público interurbano na zona e para facer cumprir os contratos de transporte rescindidos durante o proceso de elaboración e licitación deses novos contratos que non sabemos se acepta ou non. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra deputado Jesús Vázquez Almuña. Señores diputados, pois a verdad que, dado as intervencións anteriores, parece que o transporte na zona nosa é un desastre, non? Pero hai que recordar que desde o ano 15, 12 concellos da área metropolitana de Vigo fixemos e aprobamos un convenio para mellorar o transporte en esa amplia zona de Galicia. Desgraciadamente, o Concello de Vigo decidiu un momento determinado, aunque había iniciado os trámites para estar dentro, para unha saída efectiva do Concello desta área de transporte metropolitano. É dicir, que é curioso que a mitad dos diputados da oposición que en este momento presentan esta moción, que teñen moito interés en este tema, sin embargo, eses territorios non estén dentro de o que é acordo marco de todos os concellos da área. Iso é o que nos resulta sorprendente, non? Pero hai que decir que nosa zona é unha zona que está crecendo en todos os sentidos e os datos dos viaxes do período de 16-24 se incrementaron un 38,61%. Curiosamente, pese a imaxe catastrófica que está asumindo ahora a oposición, parece que se melloraron. Unos 3.700.000, 15.000 viaxes en o período 16-24. É dicir, creo que indica que a mobilidade no noso territorio é importante e o estamos recollendo para ello. Evidentemente que hai deficiencias, e así o señalamos desde todos os concellos, os veciños, e tamén, como digo, os concellos que estamos, polo menos, implicados na mellora dese servicio. E así o considerou tamén a Xunta de Galicia, que rescindiu o contrato, que é algo que parece que é un sentido de responsabilidade o que hai que facer, cando consideras que non está funcionando adecuadamente, que pode mellorarse esas condicións, e que, por tanto, o que saca ahora é un amplio período de consultas aos concellos, a veciñanza, para poder mellorar en todos os aspectos. Por lo tanto, todo o que propón a moción é o que está facendo xa a Xunta de Galicia desde fai xa un tempo. E, desde logo, moitos concellos contestamos, non todos. Un dos que non presentou alegacións é o Concello de Vigo. Curiosamente, tampouco parece que é de interés o transporte metropolitano. Nós sí estamos de acordo con que vamos a mellorar seguramente no seguinte contrato e vamos a pôr a disposición a información que temos desde o lugar esas incidencias. Pero temos que decir que ahora mismo o crecemento que está habendo no transporte metropolitano está entre o 3% de algún concello hasta o 21% deses concellos. E, como digo, a Xunta creo que fai un exercicio de responsabilidade tratando de mellorar os contratos que teñen deficiencias que así todos temos comentado. Por iso, nos entendemos que, como digo, é un tema
de o interés máximo dos concellos implicados que firmamos ese convenio, que queremos melloralo progresivamente e creo que chegan tarde. Por lo tanto, non vamos a votar en contra porque realmente son os principios que seguimos desde o Partido Popular, pero non vamos a votar a unha moción que chega tarde, chega xa con consecuencias que está a Xunta asumindo e que vamos, desde logo, a tratar todos os concellos que, como digo, estamos implicados no transporte metropolitano a mellorar as condicións. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o deputado socialista Carlos Gómez. Moitas gracias, señor presidente. Señora Almuiña, fai aproximadamente un ano trouxemos unha moción ao Partido Socialista que viña falando deste tema. Foi antes de que a Xunta de Galicia decidise rescindir o contrato coa empresa Lugove. E vostede, fai un ano, estaba aquí e votou en contra desa proposta. Por lo tanto, vostede, de alguna maneira, eu entendo, porque senón sabemos que hai tirón de orellas, defenden os intereses da Xunta de Galicia, do seu partido, do Partido Popular, non o da veciñanza, os intereses da veciñanza. Vostede fala do crecemento do transporte do alrededor 3% dende o ano 16, o que non está dicindo é que porcentaxe de usuarios do transporte había antes da implantación deste convenio. Este convenio, asinado en 3 concellos, eu fixen aquí referencia nesa intervención a que eu asinei a prórroga dese convenio e creo que de maneira errónea porque pensaba que realmente a Xunta de Galicia íase preocupar dos veciños e veciñas de Baiona e do Val Miñor. Cousa que iso sí, como dice vostede, señor Almuiña, é sorprendente. E, por suposto, que é unha responsabilidade da Xunta. Pero todo isto sabe por que ocorre? Porque, precisamente, a Xunta non deu explicacións ao longo destes anos. Non asumiu os erros durante todos estes anos. E o único que se dedicou foi realmente a botar balóns fora. O Partido Popular, cando goberna, gostalle iso das fotos, e vostede o sabe moi ben, a propaganda, cero compromisos ca xente, cos veciños e cas veciñas, e sobre todo cando as cousas van mal. Pero esta situación tamén é certo que non sería posible sen outro elemento igual de grave que o silencio cómplice da Diputación de Pontevedra do señor López. Onde está a defensa dos veciños e veciñas que din que vostede representar e podemos falar das propostas que falaban anteriormente nos diferentes puntos da orden do día? Esta Diputación que deberían actuar como contrapeso e voz do territorio optou pola pasividade máis absoluta. Ningunha reclamación firma a Xunta, ningunha defensa pública dos usuarios do transporte na provincia de Pontevedra. Que decir dos concellos do Partido Popular que, lonxe de exixir solucións, prefiren calar para non incomodar o seu partido. Prefiren, neste caso, ser delegacións políticas da Xunta antes que institucións ao servicio da cidadanía. Iso non é gobernar, a iso única e exclusivamente chámaselle obedecer sin cuestionar, aínda que as consecuencias as acaben pagando. O seu turno, este segundo turno de palabra. Ten a palabra agora por parte do Bloque Nacionalista Galego María Manuel Rodríguez Pumar. Ben, non é que pareza, señora Almuiña, é que é un desastre. E sabemos as persoas que fomos máis do que somos usuarias e que deixamos de ser tan usuarias como éramos, precisamente porque non nos servía, porque non dá resposta ás necesidades das persoas usuarias. Seino perfectamente. O sea, non me pode decir que falo con descoñecemento. E non ten moito apaño o que temos. Eu mostrolle, se quere, fotos de a masificación de autobuses e de persoas que se quedaban en terra. No propio Concello de Gondomar, persoas de Vincios deixaron, alumnado da parroquia de Vincios, deixaron de usar o transporte público porque non sabían se ese día ian ter sitio no autobús ou non. Claro, o problema está en que a rendabilidade se pon por riba
do servicio público e así, obviamente, non vamos ben. E é que, ademais, hai moitas máis eivas no transporte, máis que nos deixen tirados porque só poden entrar uns cuantos e os servicios e os autobuses non están dotados de sistemas que realmente sexan seguros para viaxar de pé. E logo, ademais, chega un momento que xa non cabe máis xente e quedamos tirados nas paradas. Pero é que, ademais, hai paradas sin sinalizar, sen marquesiñas, falta de información aos usuarios nas paradas. Os horarios en papel, por exemplo, son inintelixibles, tanto os de Lugobe como os da páxina web bus.gal, na que, por exemplo, hai paradas que ni siquiera aparecen ou paradas que nin existen. Pésima atención telefónica da empresa, mas entendemos que quen está detrás, quen pon en marcha un servicio público como este, debe facer seguimento de que fai a empresa cando está prestando ese servicio. E esta empresa non prestaba un bo servicio, sigue sin prestalo e agardamos que fagan un novo proxecto e que o poñan en práctica moi pronto para poder efectivamente salir desta situación. Falta información en liña a través de novas tecnoloxías. O estado da frota dos autobuses, bueno, non vamos a entrar porque xa dixemos algo. Hai impuntualidade nos horarios, pero é unha impuntualidade que é consecuencia da non adecuado dos proxectos cos tempos dos traxectos, cos tempos de facer ese traxecto. E iso é un problema que xa estaba no anteproxecto e que esta que lles fala levou directamente a mobilidade cando era a portavoz da Asamblea Veciñal por un transporte digno para Gondomar. Sei perfectamente do que falo. Todas as liñas de Gondomar, por exemplo, pasan directamente a acumulación de frecuencias nas saídas, como decíamos antes, de primeiras horas da mañá e que logo non responden aos horarios que se necesitan. Realmente se perderon frecuencias, realmente o servicio non é, creemos, que modificable. E calquera modificación vai quedar curta, mas por iso nos pedíamos na emenda que se incluíra unha petición de que se faga un novo proxecto para a zona, igual que para outras seguramente, porque o de agora ten mal arranxo. Grazas. Intervención. Moitas grazas. Ten a palabra deputado Jesús Vázquez Almuña. A verdade que dice Manuela que deixou de utilizar o transporte metropolitano, pero vostede sí, pero moita outra xente está claramente que non, porque está incrementándose ano a ano en cifras en algún momento, como decía, de doble díxito. Por lo tanto, o transporte metropolitano funciona, é un área de crecimento de Galicia, desde logo, da área seguramente de maior crecemento, e por eso a Xunta, de forma responsable, decide en un momento determinado rescindir o contrato. Decía Carlos Gómez que o ano pasado, claro, evidentemente os contratos hai que analizalos, hai que ver todos os datos, e en un momento se pode tomar esta decisión. E a Xunta, de forma valiente, porque o máis cómodo sería deixarlo, pois fai en efectivo esta decisión. Dice o portavoz do Partido Socialista en esta moción que él firmou un convenio, a prórroga dun convenio, por certo que originalmente había firmado eu o primer contrato, que firmou equivocadamente, pois gracias a Deus que por equivocación o firmou, porque moita xente pudo seguir utilizando e, como digo, o vamos a seguir utilizando durante tempo. As melloras, todos hemos expresado cales son as melloras, as frecuencias, o tema da localización en tempo real dos autobuses, que se fai en algunha zona de Galicia e queremos que se implante na nosa área. Iso o que temos que pedir. Evidentemente, esta moción ven en un momento determinado para facer tapar outros temas de actualidade que non son tan interesantes, porque digo, anecdóticamente, señor Partido Socialista, hombre, que dirixan a unha consellería que xa non existe e que incluso o acordo diga que este acordo se faga chegar á Diputación, pois tamén indica que non era para aquí, que quedou un pouco atrás e que non están actualizados, como tampouco están os datos actualizados. Nos, como digo, estamos totalmente de acordo que hai que mellorar ese transporte, pero temos que decir que o transporte, desde logo, gracias ao esforzo que a Xunta de Galicia fixo fai uns anos para tratar de facer homoxéneo a mellora e a calidade deste servicio, vamos a ir crecendo, vamos a ir traballando en cada un de nosos concellos para aportar estas solucións e, desde logo, con novo contrato, seguiremos sendo
críticos se a solución e o servicio non é o correcto. Por lo tanto, como digo, estamos de acordo en a mellora de servicio, pero creemos que a línea correcta é a que decidiu a Xunta de Galicia e ahora mismo que temos que aportar todos alegacións. Como digo, o Concello de Vigo non aportou ninguna alegación ao que a Xunta solicitou, pero nós, os demais concellos que estamos implicados co transporte na nosa comarca, o vamos a seguir facendo. E, por tanto, como digo, estamos en esa línea e creemos que isto chega en un momento xa tarde e vamos a absternos. Moitas gracias. Moitas grazas. Pecha o turno de intervencións, deputado Carlos Gómez. Moitas gracias. Señor Almuña, que chega tarde vostede. Porque hoxe ven aquí a falar de frecuencias, ven de falar do aumento de liñas, pero vostede, a súa primeira reacción en prensa, ademais, foi que había que facer unha aplicación. Foi o que dixo vostede respecto ao transporte. E hoxe, señor Mosquera, queda patente, según o que dixo o señor Almuña, que precisamente o que diga, neste caso, a Xunta de Galicia ou o PP Nacional está por riba do que queran ou que necesiten os veciños e as veciñas da nosa provincia. E agora toca, neste caso, levar a cabo o que nos dixemos xa no seu momento. Hai que reestruturar, pedir opinión os responsables dos concellos e atender as queixas que están ou que eran a proba evidente de que, ao final, esa deficiencia nese contrato estaban a sufrir os veciños e as veciñas de todas estas comarcas, da provincia de Pontevedra. O plan de transportes, señoras e señores do Partido Popular, non solamente fracasou nesta provincia, podemos decir que fracasou en todo o país, porque ademais parece ser que van ter que responder ante a Fiscalía por unha denuncia do incumprimento de prácticamente todas as concesións. Iso quere decir realmente como funcionan vostedes. Esperamos, ademais, e desexamos que o novo plan de transporte sexa adaptado ás necesidades do século XXI, non as que crea, neste caso, a Xunta de Galicia, e, sobre todo, que cubran as necesidades de todos os galegos e as galegas. E dende o Partido Socialista creemos que a lealdade institucional non pode nin debe estar por riba da lealdade coa xente do noso territorio. E hoxe, lamentablemente, hai quen escolleu partido antes que veciñanza, e non solamente hoxe, senón fai un ano. Por iso, está e tamén... a votación. Non. O dos tempos era que, según o regulamento non aprobado polo Partido Popular, no caso dos orzamentos e bases contempla o doble de tempo. Así que votos da moción do Grupo Provincial. Votos da moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia a mellorar a deficiente xestión do transporte metropolitano no sur de Pontevedra e atender as alegacións da veciñanza afectada. Votos a favor. En tempo de desconto. Votos a favor. Abstencións. Sae adiante, entón, por un número de 12 votos. Punto número 12. Moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia para garantir os dereitos do alumnado con diversidade funcional e os recursos de atención á diversidade no ensino público. Ten a palabra deputada socialista Digna Rosa Rivas Gómez. Moitas grazas, presidente. O pasado 3 de decembro, como sabedes, Día Internacional das Persoas con Diversidade Funcional, celebráronse en moitos concellos actos non de conmemoración, senón de reivindicación. Por iso, hoxe traemos a este pleno unha moción que fala de dereitos, pero tamén de modelo educativo.
Falamos do dereito de todo o alumnado a unha educación pública inclusiva, equitativa e de calidade, tal e como recolle a legislación vixente e os compromisos internacionais asumidos polo Estado. A inclusión educativa non é unha opción ideolóxica nin unha moda pedagóxica, é unha obriga legal e ética, é unha responsabilidade colectiva e pública. A LOMLOE establece con claridade que o sistema educativo debe organizarse baixo os principios de equidade, inclusión e non segregación, garantindo os apoios necesarios para que todo o alumnado poida aprender e participar en condicións de igualdade. Este principio enlaza directamente coa Convención das Nacións Unidas sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade, ratificada polo Estado español que recoñece o dereito das persoas con diversidade funcional a unha educación inclusiva no sistema ordinario con apoios suficientes e aceitados. Non estamos a pedir nada extraordinario, estamos a pedir que se cumpra a lei e que se respeten dereitos recoñecidos internacionalmente. Polo que é importante subliñar algo fundamental. Investir en inclusión non beneficia só o alumnado con necesidades educativas especiais, beneficia a todo o alumnado. Unha escola con máis profesionais de apoio, con ratios máis razoables e con tempo para atender a diversidade, é unha escola con mellor convivencia, con menos conflictos, con máis participación e con mellores resultados educativos. A inclusión fortalece a comunidade educativa e construe unha escola máis xusta, máis humana e máis democrática. Non estamos aquí defendendo unha ideoloxía, senón que exiximos a responsabilidade institucional por xustiza social e polo futuro de todo o público. Os centros educativos da provincia de Pontevedra non son alleos a esta realidade. As carencias de recursos están a xerar dificultades tanto no alumnado como nas familias e no profesorado, incrementando a sobrecarga laboral, limitando a atención personalizada e dificultando o cumprimento efectivo do dereito á educación en condicións, en este caso, de equidade. Esta situación non se limita ás etapas de educación infantil e primaria, senón que se agrava nos centros de educación secundaria, onde o alumnado con diversidade funcional continúa precisando apoios específicos para garantir a accesibilidade, a participación plena na vida escolar e a continuidade do seu proceso educativo en condicións de igualdade. Estas carencias contradín os principios da escola pública galega, dificultan o cumprimento da legislación vixente e vulneran os dereitos dun colectivo especialmente sensible, que precisa estabilidade, continuidade e profesionais especializados. Diante de todo isto, o Pleno insta a Diputación ao cumprimento dos seguintes acordos. Instar a Consellería de Educación da Xunta de Galicia a incrementar de maneira urxente os recursos humanos destinados á atención á diversidade nos centros educativos públicos, garantindo a dotación suficiente de profesionais de pedagogía terapéutica, audición e linguaxe, orientación educativa, persoal técnico de apoio e coidado en todas as etapas educativas. Segundo, reclamar á Xunta de Galicia a redución dos ratios e a eliminación da itinerancia excesiva do profesorado especializado, asegurando estabilidade, continuidade e presenza efectiva dos profesionais durante todo o curso escolar. Solicitar á Xunta de Galicia un plan específico de reforzo da atención á diversidade nos centros de educación secundaria, incluindo ESO, bacharelato e formación profesional, que garanta a continuidade dos apoios e a plena participación do alumnado con diversidade funcional. Cuarto, instar a Xunta de Galicia a reverter os recortes en educación pública e a incrementar o investimento destinado á atención á diversidade, entendéndoa como unha política educativa clave para mellorar a mellora global do sistema. E quinto, solicitar á Xunta de Galicia a mellora da coordinación cos centros educativos, equipos de orientación, familias, garantindo así a planificación anticipada, transparencia e resposta áxil ás necesidades detectadas. Por agora, nada máis. Moitas grazas. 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 Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista Galego, deputada María Ortega Iñarrea. Moitas grazas, presidente. Ben, a nosa educación pública ten un problema grave.
O Goberno da Xunta está a implementar un modelo educativo neoliberal que favorece a privatización e afoga a escola pública, deixando ao alumnado sen os recursos que precisa. Este modelo está marcado pola redución de recursos na escola pública, mentre se destinan fondos públicos a centros privados a través dos concertos. A situación é especialmente grave cando falamos de alumnado con diversidade funcional, que debería ser unha prioridade para o sistema educativo. En lugar de garantir a igualdade de oportunidades, o Goberno galego está priorizando o beneficio económico e a privatización cando o que necesitamos é un compromiso real co ensino público. A Xunta non está a dar resposta á realidade. Temos un aumento continuado do alumnado con necesidades educativas especiais, pero os cadros de persoal seguen sendo insuficientes. Faltan docentes, especialistas e coidadoras, e os centros educativos seguen a reclamar máis recursos sen ser atendidos. As ratios nas aulas son insostibles, o que fai imposible ofrecer atención personalizada. O alumnado con diversidade funcional vese excluído, incapaz de seguir o ritmo do seu grupo de iguais e a súa integración no sistema educativo se ve gravemente afectada. A falta de continuidade na atención e a itinerancia do persoal profesional especializado agravan a súa situación. É necesario facer un chamado á Xunta do PP para que priorice os recursos destinados á educación pública, especialmente para o alumnado con diversidade funcional. Necesitamos un modelo educativo que non só promova a inclusión en palabras, senón que o faga posible na práctica, garantindo que o alumnado reciba a atención que require. A educación debe ser un dereito universal e a súa calidade debe ser garantida sen distincións. A verdadeira educación inclusiva require un compromiso real co profesorado, garantindo que teña as condicións laborais necesarias para desempeñar o seu traballo de forma efectiva. O modelo educativo debe ser transformado nun espazo onde cada alumno e cada alumna, independentemente das súas necesidades, poida desenvolverse ao máximo das súas posibilidades e avanzar na súa integración na comunidade educativa. Ademais, é fundamental que se dea unha resposta ás queixas do profesorado, que está vivindo unha sobrecarga de traballo e unha precarización das súas condicións laborais. As demandas dos sindicatos e do profesorado non se están atendendo e isto repercute na calidade educativa, especialmente no alumnado que máis o necesita. O malestar generalizado leva a movilizacións que non poden quedar sen resposta. As familias e as persoas docentes están a exixir un sistema que garanta os dereitos do alumnado e a mellora das condicións laborais do profesorado. Non podemos seguir permitindo un sistema educativo que afonde nas desigualdades e deixe atrás o alumnado máis vulnerable. A Xunta debe comprometerse co ensino público, transformando o modelo educativo en algo inclusivo e accesible para todas. Só a través dunha educación pública forte, ben dotada de recursos e que atenda a diversidade desde as primeiras etapas, poderemos garantir que todas as crianzas teñan as mesmas oportunidades para desenvolverse e avanzar no seu proceso educativo. O que necesitamos non son promesas baleiras, senón un cambio real no modelo educativo. A Xunta debe incrementar os recursos e garantir a contratación de persoais cualificados que aseguren a atención que o alumnado con diversidade funcional require. A inclusión, repito, non pode ser só un eslogan, senón que debe ser real nas aulas. Para isto é fundamental tamén que o profesorado conte coas condicións laborais necesarias e que o alumnado reciba os apoios durante todo o curso. A educación pública debe ser transformada nun espazo inclusivo que valore a diversidade como recurso e non como obstáculo. Cada alumno e cada alumna, independentemente das súas necesidades, merece ter as mesmas oportunidades para desenvolver o seu potencial ao máximo. Non podemos permitir que o modelo educativo continúe a favorecer as persoas con máis recursos e descoidar as que máis o necesitan. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra, por parte do Grupo Popular, María Ramallo. Moitas grazas, presidente. Pois, efectivamente, no dito hasta o da hora nesta moción non podo, aparte, estar en desacordo total. Dos datos que se levan aportados, moitos non son correctos, moitos obedecen a posicionamentos ideolóxicos xa de partida, e, polo tanto, tratarei a maior brevidade, porque xa
levamos moito pleno, de tratar de aportar algúns deles. Somos a comunidade máis inclusiva de España, cun 93,3% do alumnado con necesidades especiales educativas escolarizado en centros ordinarios, segundo os datos do propio Ministerio. E esa inclusión real, como demostra o incremento dos recursos ano a ano. E lles vou a dar varias pinceladas. Hai 5.000 profesionais dedicados á atención á diversidade, case o dobre que no ano 2009. En 15 anos duplicouse o número de especialistas en pedagogía terapéutica e en atención á linguaxe. De 1.500 pasouse a 3.000. E duplicáronse o número de coidadores. Máis datos, continúo. O sistema educativo galego detecta o 5% do alumnado con necesidades específicas, fronte ao 3,6% de media, que tamén é unha das partes que se pide nesta moción. E Galicia ten a mellor ratio por alumno, por aula, en educación especial, 3,3 fronte ao 5,2 estatal para aquelas familias que escollen estes centros. Non se pode esquecer que a atención á diversidade, como recolle o decreto e a orde que regula esta materia, corresponde a toda a comunidade educativa. Este curso Galicia conta co maior número de docentes da historia, 31.756, é dicir, 150 profesores máis que o ano pasado, a pesar de que na última década o sistema perdeu alrededor de 20.000 alumnos, dato que non é nada irrelevante. As decisións no reparto de recursos tómanse sempre con criterios técnicos, comuns e transparentes, garantindo que as necesidades reais do alumnado estean cubertas e que a educación siga sendo de calidade equitativa e inclusiva. Sáquense vostedes ese rol que repiten permanente. Tamén hai que ter en conta que o mapa educativo varía cada ano, polo que é necesario adaptar tamén os recursos a cada caso. Non pode haber esa dobre moral de decir que se apoia, por un lado, o ensino público, pero o ensino non se defende con palabras, sino que hai que demostralo día a día. Ou se non hai unha sola medida concreta en vigor para mellorar o sistema educativo por parte do Goberno de España. Todas as que están en marcha parten de decisións da Xunta de Galicia. O Goberno de España modificou hai uns meses o Real Decreto de Comedores e iso vai supoñer un incremento dos prezos para as familias. O están dicindo as AMPAs. A Xunta de Galicia se puso enriba da mesa unha proposta para as familias que empregan comedores para axudar a quen o necesite fronte a este aumento. E no seu programa electoral nacional, o PSOE prometía incrementar as axudas. Onde están? Porque ata agora 0 euros, pero claro, eles non aproban orzamentos. O custo provocado polo cambio anticipado de materiais didácticos no seu día foi asumido tamén pola Xunta de Galicia, incrementándose as axudas, ampliándose os beneficiarios e se puso tamén en marcha unha nova medida de desgravación fiscal. Tamén no programa electoral do PSOE levaban un incremento das axudas para libros, pero cando chegaron ao Goberno de España o que fixeron foi incrementar os custos. Con esta realidade é que só nos últimos 4 anos a Xunta de Galicia incrementou en máis do 25% as axudas destinadas ás familias en libro, material, matrícula gratuita, novas desgravacións para libros de textos, entre outras. E a Xunta de Galicia pediu un plan estatal para a mellora de espacios educativos, que o PSOE votou en contra do Parlamento de Galicia en nada. A día de hoxe, nin un só euro específico destinado á mellora de colexios e institutos. Non falemos xa do desastre das homologacións dos títulos universitarios por non estenderme. E agora, e vou rematando, a incompetencia é a falta de coordinación interna entre o Goberno de España para poñer en risco o programa Auxiliares de Conversa, que serve tamén para mellorar a aprendizaxe de linguas estranxeiras. Lamentamos que o PSDG continúe empregando o sistema educativo para facer oposición, pero desde logo creo que esta actitude non contribúe en nada a apoiar a quen máis o necesita. Sinceramente, lles diría que deberían votar en contra da súa propia moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, María. Ten a palabra Digna Rosa Rivas Gómez, deputada socialista. Vamos a ver, señora Ramallo, sempre me pasa igual, porque levo a intervención escrita, pero, sinceramente, despois do que acaba de decir vostede, que vostede o que acaba de ler, vender o seu libro e datos irrisorios e irreales. Esa é a verdade. Pero vou a ser, como sempre son eu, transparente, sin ter que ler e sin datos.
Fíxese, o que acaba de comentar sabe perfectamente que non é certo. E máis, no seu concello en Marín seguramente que sucede é que algún caso na enseñanza pública pasa o que está sucedendo. Porque non o decimos a parte política, o están dicindo os pais, as nais, o profesorado e, sobre todo, os profesores, en este caso, de orientación, que saben o que están sufrindo e o que están padecendo todos os días. Non estamos falando de datos, estamos falando de realidade. Estamos falando de casos de nenos e nenas que teñen que, a veces, renunciar o poder estar co resto de compañeiros nas mesmas, en este caso, condicións. É un dereito, señora Ramallo, un dereito. E que non está cumprindo a Xunta de Galicia. E non diga que é irrisorio e que están mal os datos que estamos dando, porque é mentira. E o sabe. E sabe por que o sabe? Porque están desmantelando igual que están desmantelando a sanidade pública. Todo o público está pasando igual. Pero, claro, eu creo que é mellor falar de casos. Sabe que pasa? Que cando lle ponemos nome e apelidos ás cousas, nos damos conta do que está sucedendo. E lle vou a ser sincera e clariña. No 2017, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia publicou unha sentencia pioneira na que condena a Xunta de Galicia, que está dicindo vostede que cumpre, a pagar uns 6.000 euros a unha familia polo comportamento neglisente dun colexio público de A Coruña na atención ao menor con autismo. A singularidade do fallo é que se cuantifican os danos que a falta de compromiso da escola ocasionou o menor. Tamén é importante, señor presidente, tamén é importante porque o que resolve o tribunal é que o centro non reaccionase dunha maneira rápida e eficaz en beneficio do pequeno. De feito, a clave da protesta da familia que foi rexeitada pola Consellería na súa fase de queixa é que cando o neno cambiou de curso atopouse con que na súa clase xa non estaban as súas anteriores titoras e pedagogas por un concurso de traslados, pero, sobre todo, na aula non se colocaron os pictogramas que serven para a comunicación do neno e que ten unha minusvalía do 65%. Pero podo seguir. Outro caso recente, este é recente, señora Ramallo, e aquí, na provincia de Pontevedra, en Moaña, que a concelleira, seguramente, a diputada de Moaña, o dirá. O ano pasado, os informes técnicos da Consellería de Educación din que Breogán, e vou a poñerle nome porque así o puseron na nota de prensa, necesita un profesor de pedagogía terapéutica, PT, preferente, é dicir, un mestre de educación especial que estivese sempre con el na aula para que poida aprender igual que os seus compañeiros. Pero a Consellería de Educación non llo concede e confirman os seus pais, os seus profesores e a propia Consellería. Estou mentindo tamén, señora Ramallo. Isto é irreal. Este seguinte turno de palabra ten a palabra deputada do Bloque Nacionalista María Ortega Iñarrea. Señora Ramallo, me fago dúas preguntas. A primeira é quen ten as competencias en educación, porque a mí me parece moi ben, nos parece moi ben, ou non, eso falaríamos noutro sitio, que se pasen a pelota PP, PSOE con temas, bueno, co que queiran, pero as competencias de educación eu creo que están na Xunta de Galicia. Creo, o mellor estou equivocada. Se é así, por favor, corríxame. A segunda pregunta é, se todos eses datos que vostede acaba de contarnos son tan positivos, como nos explica as queixas reiteradas dos centros educativos e das familias? Que están mentindo? É unha ilusión delas ou que? Ben, o que pasa é que o que estamos a vivir ca nosa educación pública está claro. Estamos ante unha realidade que se tenta ocultar con discursos cheos de boas intencións e promesas baleiras. Falar de inclusión e de atender a diversidade cando o sistema está a romperse por todos os lados non é só unha contradición, senón un acto de cinismo político. Mentras a Xunta de Galicia segue recortando recursos e desviando fondos públicos a centros privados, a escola pública queda sin profesionais, sen medios e, en definitiva, sen os recursos fundamentais para garantir unha educación de calidade para todo o alumnado. Temos un problema que non admite dilacións. O número de estudantes, por moito que vostede diga, está con necesidades educativas especiais está a aumentar, pero as respostas que nos ofrecen son sempre as mesmas. Recortes, falta de apoio e, ademais, unha carga de traballo insostible para o profesorado. Como se pode falar de inclusión cando os ratios son imposibles de asumir, cando os profesionais especializados están escaseando e o alumnado con diversidade funcional segue sen recibir os apoios que necesita?
É hora de deixarse de eufemismos e de discursos que non teñen base ningunha. A educación pública non pode seguir sendo tratada como un negocio, como se fose unha mercadoría máis. A educación é un dereito e, como tal, debe ser garantido para todas e todos. Moitas grazas. Grazas. Ten último turno de intervención, deputada do Grupo Provincial do Partido Popular, María Ramallo. Moitas veces, presidente, sen ánimo de alongar este debate, todos os datos que acabo de dar son da propia Xunta de Galicia, da propia Consellería de Educación, que é quen ten as competencias en materia exclusiva en educación, en Galicia, en a maioría das comunidades autónomas, penso que en todas. Dito isto, claro que se se aumenta o número de profesores, se se aumenta o orzamento, se baixan os alumnos, se baixan o número de alumnos por clase, esos 4 datos son certos, non? Porque senón xa estamos negando a maior. Se negamos que non hai máis orzamento, que non hai máis profesores, que non hai menos alumnos e que non hai menos alumnos por clase, estamos negando a maior. Porque a ratio de 20 alumnos por clase foi Galicia das primeiras comunidades autónomas en implantala, ahora van outros detrás. Entón, non se pode decir que hai menos orzamentos, non. Non se pode decir que se ataca a educación pública, non. E que esas cousas é imposible poder chegar con vostedes a un acordo mantendo esas posicións. Vayamos cos datos na man, se queremos arrasar o problema. E non nego que, evidentemente, na maioría dos sitios, eu podía falar de Marín, cada un podía falar do seu, claro que hai necesidades que atender ao principio de curso, e claro que se van solventando caso a caso e ano a ano, porque cada ano é diferente, na maioría das posibilidades. Ahora, o que non podemos pretender é cousas que non son. Cousas que non son. Se mellora un orzamento? Sí. Hai máis profesores? Sí. Hai menos alumnos por clase? Sí. E hai menos ratio de alumnos por clase? 20 como máximo? Sí. Esas 4 cousas os puso e as fixo e as impulsou e as sigue impulsando ese nefasto goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular que manexa e apoia o ensino público. E non é verdade que se está desmantelando a educación pública, que hoxe en día son discursos xa afastados da realidade, son discursos cansinos, son discursos obsoletos, son discursos que non son realidade. Non se pode decir eso. Todo o que lle falo son orzamentos para a educación pública, que se xestiona desde a Consellería de Educación, efectivamente, pero non se pode decir, porque son bellos mantras que a base de repetilos non se convirten en verdade. Hai maior orzamento para o ensino público. Non se pode decir que a privada e despois cometer certos errores de modales ao respecto. Home, é que se non partimos cousas que mellorar todas, profesores para atender xente con necesidades especiales que se podan seguir contratando, cantos máis mellor, sempre que haya unha necesidade debe haber unha atención e debe haber un recurso público, por suposto. E xa lle digo unha cousa, non sei se hai algún caso, pero se alguén ten un caso de algún neno ou nena con necesidades especiales, por favor, que o mande á ensinanza pública, á educación pública. Vai ter, sen dúbida, moitísimos máis recursos á súa atención. Eso cae de caixón. Non teño máis nada que decir. Moitas grazas. Ten e pecho o turno de intervención deputada socialista Dina Rosa Rivas Gómez. Vamos a ver, señora Ramallo, sabe que o que acaba de decir non é certo. Vale, non é certo porque de verdad que habería hoxe aquí en este público moitas nais e pais que lle dirían totalmente contrario ao que acaba de decir vostede. Non un tema político, un tema de persoas, señora Ramallo. É certo que estou falando. É máis, eu vou a poñer un exemplo, outro máis, que me vai a entender perfectamente como alcaldesa. Hai unhas semanas hubo un pleno infantil no Concello de Redondela donde os máis cativos e cativas solicitaban ese profesorado da axuda que é tan necesario hoy porque o viven nas súas aulas. Entón, de que estamos a falar? Política ou de nenos, nenas, persoas, nais, pais que o sofren todos os días? Gracias que vostede e eu e moitos que estamos aquí, ao mellor, ou si, non sei, temos unha situación así. Pero se temos ese dereito público non só de levar ao rapaz, sino que teña esas necesidades, esos profesores de PT, esas pedagogas e esas orientadores e orientadoras que en este momento, eu sabe, porque no Concello de Redondela, que teño 13 centros públicos e os orientadores están compartidos, non hai un por centro, se comparten.
E sabe o importante que é, a principio, con 6 anos, detectar moitas desas enfermedades ou desos trastornos que son importantísimos? O sei porque o vivín, porque tuven e teño, bueno, ahora non, porque tuvo que, por enfermedade, non pode seguir. A miña irmán é orientadora, foi orientadora, por enfermedade tuvo que deixalo. E loitaba todos os días para poder, estou falando hai anos, e non me llorou a situación, señor Ramallo, non me llorou. Eu o vivín en primeira persoa con miña irmán, como profesora de orientación. Entón, non me diga o que non é que de aquela agora non avanzamos, ao revés, como está pasando en todo. E remato solo dicindo isto. A Xunta non pode seguir mirando para outro lado, que é a realidade. Cada curso sen recursos é un curso perdido para moitos nenos e nenas. É unha carga máis para profesionais que sosteñen o sistema con esforzo e vocación. Esta moción defende a escola pública, a xusticia social e o cumprimento da lei. Moitas grazas. Moitas grazas. Procedemos á votación desta moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación que inste á Xunta de Galicia para garantir os dereitos do alumnado con diversidade funcional e recursos de atención á diversidade no ensino público. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda rexeitada por 13 votos. Non habendo asuntos de fora do orde do día, pasamos á parte de información e control. Punto número 14. Dar conta do informe da intervención sobre o período medio de pago a provedores correspondente ao mes de novembro de 2025. Punto número 15. Dar conta do informe anual da intervención relativo á auditoría de sistemas do Rexistro Contable de Facturas 2023. Punto número 16. Dar conta do informe anual da intervención relativo á auditoría de sistemas do Rexistro Contable de Facturas 2024. Punto número 17. Dar conta das resolucións presidenciais. E, por último, número 18, rogos e preguntas. Ten a palabra o deputado socialista Javier Iglesias Mougán para formular un rogo ou pregunta. Gracias, presidente. É unha pregunta. A pregunta é se pode explicar ao Goberno provincial cal é a alternativa que propón o Plan Revitaliza que deixou de estar operativo desde o pasado mes de novembro deste ano e foi un modelo de xestión de residuos en toda España durante os mandatos anteriores para garantir que os concellos, especialmente os máis pequenos, poidan seguir cumprindo os obxectivos ambientais sen ter que asumir en solitario os custos e cargas que antes cubría a Diputación. Gracias. Grazas. ¿Algunha outra pregunta? Don Gregorio Agís, deputado socialista. Si, queremos saber cando dará comezo a obra anunciada polo presidente da senda entre o núcleo de Salceda e Intenza na EP 2505 en Salceda de Caselas. E outra máis, temos aquí os seus veciños de Pazos e queremos preguntarlle cando se vai a reunir cos veciños de Pazos, co Concello de Pazos, tal e como se solicitou no Pleno para avanzar nas seguintes fases da EP 2702, fases moi necesarias dun total de 8 kilómetros. Bueno, eu aproveito aquí a presenza dos veciños de Pazos para darlle os bons días, agradecer a presenza nun ambiente cordial, tamén para trasladarlles que estamos a cumplir dos plazos que previamente xa manifestamos, ainda non levamos, 2 anos e medio de goberno, fomos os únicos que habilitamos un proxecto, consignamos orzamento concreto para que sexa unha realidade, demos uns plazos no seu día e se están a cumplir. O 17 de decembro, fai 9 días, rematou o prazo para que as empresas presentaran as ofertas. 2 días despois, o 19, houve unha mesa de contratación e xa se abriron as ofertas, presentáronse 7 empresas e agora pois está na fase de puntuación das memorias técnicas, algo que todos os que estamos en administracións, pois é o procedimento. Por lo tanto,
o inicio das obras está máis pronto que tarde para chegar. Un inicio de obras que eu xa o dixen en algunha ocasión, pero as máquinas podían estar traballando ali. Fai, polo menos, 2 meses. Nós, desde a Diputación, enviamos un borrador de convenio o 24 de abril do 24. E iso da firma do Concello son o 3 de outubro do ano 24. Pasaron case 6 meses para que o Concello fixera algo que outros concellos fan nunha semana ou nun mes. Así que eu creo que estamos no bo camiño. Somos o único goberno que cumplimos co compromiso dado nuns plazos que son administrativamente longos, que nós sempre o dixemos e o fixemos. Isto é non aplicable a Pazos de Borbén e aplicables a outros concellos que, insisto, se os concellos son rápidos na devolución do convenio, por se anda máis rápido. Eu, pola miña parte, era en relación a Pazos de Borbén, 3 preguntas formuladas, non sei se hai algún rogo. Ten a palabra, deputado, para facer algún rogo ou pregunta. Cal é o rogo? Sí, a ver, a última pregunta que realicei era sobre a segunda fase, entendo que non contestou. E logo as outras preguntas que fixo o meu grupo se van a contestar in voce ou se van a contestar por escrito? Sempre contestamos por escrito. Bueno, pero hai que decirlo, entendo. E a pregunta, insisto. Algunha... Eu sempre falei con vos, e se non do Departamento de Infraestructuras, sempre. E eu, no dar fases, sempre vos dixen, así que neso se nos podrá achacar moitas couras, que xa digo, levamos 2 anos e medio, que aquí había gobernos de 8 anos e non fixeron nada pola carretera. Vai ser unha realidade con este goberno. Ben, Alguna ou rogo máis? Bueno, pois non habendo ningún pregunta, ningún rogo, agradecer a vosa presenza, desexar unhas felices festas e feliz ano novo. Moitas grazas, bo día.